Buenos días, señoras y señores diputados, medios de comunicación, público que nos acompaña, funcionarios. Imos dar comenzo, despois do parón vacacional do mes de agosto, a sesión ordinaria correspondente ao mes de setembro do Pleno da Corporación Provincial, comenzando, como é habitual, polo punto primeiro, que a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 22 de xullo de 2025. Alguna cuestión á acta? Votamos entonces. Votos emitidos 24, votos a favor 24, non hai en contra nin abstención, queda aprobada por unanimidade dos presentes. Bueno, decilles que me acaba de trasladar o voceiro do Grupo Popular que o diputado don Javier pois non estará presente hoxe por un tema de saúde. Así que, nada, desearlle unha pronta recuperación. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é proposta da Presidencia relativa ao apoio da Diputación Provincial de Lugo á candidatura do Concello de Lugo como sede da Axencia Estatal de Saúde Pública. Isto non é cuestión objeto de dictamen, por lo tanto pasamos xa ao debate e para expoñer a proposta ten a palabra don Pablo Rivera. Moitas grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Hoxe temos a oportunidade de reivindicar o papel da capital da provincia de Lugo como unha cidade referente, unha cidade que pode e debe ser a sede da Axencia Estatal de Saúde Pública. A creación desta axencia non é só unha resposta aos retos sanitarios do noso tempo, senón tamén que debe de ser unha resposta e unha aposta por un modelo de descentralización que recoñece o valor das cidades do interior e fomenta, dende logo, a cohesión territorial. Esta axencia, como ben sabemos, será unha ferramenta clave para reforzar a preparación, a prevención e a resposta fronte ás emerxencias sanitarias, especialmente a partir da COVID-19, isto cobra maior valor se cabe. Pero tamén será un espazo para investigación, un espazo de encontro, de capacitación, de colaboración interdisciplinar. E Lugo, sen dúbida, está máis que preparada para asumir este papel. Cumpre con todos os requisitos máis que sobradamente para acoller a sede da Axencia Estatal de Saúde Pública. A capital da provincia conta cunha base sólida que a converte nunha candidata ideal. Temos o CETAL, o Laboratorio de Saúde Pública, o Lucus Augusti, o campus universitario con centros como Ibadero, o Aula de Produtos Lácteos, a Escola de Enfermería, que reforzan o noso papel no ámbito científico. Lugo reúne talento, reúne infraestructuras e capacidade para liderar proxectos de magnitude. Ademais, Lugo ofrece unha calidade de vida excepcional porque é unha cidade accesible, sostible, rodeada de espazos naturais e cun custo de vida perfectamente asumible, o que non facilita só o traballo das institucións, senón que actúa como polo de atracción e garante o persoal que forme parte da xencia, de maneira que poda integrarse facilmente e desenvolver o seu labor nun ambiente saudable e acolledor. Non podemos esquecer que Lugo é unha cidade cunha enorme proxección cultural e histórica, ca muralla romana, catedral, o camiño primitivo, todos eles declarados Patrimonio da Humanidade, que non só nos conectan co pasado, senón tamén que nos proxectan cara ao futuro sólido e cargado de oportunidades. Agora ben, é importante lembrar que a creación desta axencia non é unha decisión recente. Concretamente, este ano, este proxecto estuvo paralizado durante anos baixo un goberno do Partido Popular que non foi capaz de avanzar nunha iniciativa tan necesaria para o noso país. Recordemos que foi un goberno socialista, cunha ministra socialista no ano 2002, concretamente Carolina Darias, que finalmente deu a luz a este proxecto, recoñecendo a súa importancia e dándolle unha forma
clara unha institución que reforzará a saúde pública no noso país. A localización, en definitiva, da Axencia Estatal de Saúde Pública en Lugo non é só unha cuestión de capacidade, que a temos, nin é unha cuestión de oportunidades, que dende logo as merecemos. É tamén unha cuestión de xusticia territorial, de recoñecer que cidades como a nosa, Lugo, a capital da provincia, teñen moito que ofrecer, e que a descentralización é esencial para garantir o equilibrio e igualdade no noso país. Por iso, hoxe, dende o equipo de goberno, defendemos con firmeza esta candidatura. Lugo está máis que preparada, Lugo ten talento, Lugo ten recursos e Lugo ten a vontade de liderar este proxecto. A Axencia Estatal de Saúde Pública en Lugo será un símbolo de modernidade, de cohesión e de compromiso coa saúde das persoas. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Supoño que don Antonio Mejide, porque non nos pasaron as portavocías do día de hoxe, e xa lle digo que eu non vou andar rogando máis. Vou a propoñer a este pleno un cambio no reglamento, porque en todos os sitios como este, Parlamento de Galicia, etc., é obligatorio pasar as portavocías para que quen preside o acto, no caso do Parlamento de Galicia, o señor Santalices, teña o guión do pleno. Por tanto, eu non lle vou andar rogando, todos esos plenos había que pedirlle un montón de veces, vamos a facer a gestión que hai que facer e a partir a responsabilidade de vostedes. Así que supoño que vostede é o portavoz, por tanto, dou a palabra para intervir neste punto. Moitas gracias, presidente. Por alusións, eu levo dende onte, tamén esperando a que se nos resposte se acumulan dúas iniciativas. Volvín a preguntar esta mañá, cando se me volveu a requerir, non se me respostou hasta tal momento, por tanto, evidentemente, non podemos dar os turnos de intervención cando non sabemos as intervencións que hai. Como comprenderá, é algo bastante sinxelo de entender. É simplemente unha cuestión de reciprocidade. Para exixir, hai que dar tamén. E evidentemente non lle podemos ofrecer a información sobre quen vai intervir nunha proposición que non sabemos se hai intervención. Simplemente eso por un turno de alusións. Non sei se quere responderme a isto que estou dicindo, se non continuo coa intervención. Sí, mire, eso das alusións para mí teño que haber pedido e eu concederllo. Non pode tomar usted alusións pola súa mão. E senón, mire o que se fai institucionalmente noutros sitios. Non se poña usted no mesmo plano porque vostede non é o presidente da Diputación. E esa é unha decisión do presidente. Sin embargo, a portavocía é unha obligación de todos os grupos. Así que non se poña usted no mesmo plano porque non o é. Por lo tanto, non se preocupe. Eso arreglámoslo cambiando o reglamento e se acabou. Non hai ningún problema. Ahora ciña esa cuestión. Gracias. Sin ningún tipo de problema. O que detecto un certo nerviosismo xa para iniciar o pleno, o al froito de alguna inseguridade que non coñecemos. Bueno, pois, por suposto que a favor, señor Rivera, por suposto que a favor. Evidentemente a favor de pedir que a capital da nosa provincia sexa a sede desta axencia estatal, por suposto que a favor. Damos a benvida e a noraboa por recapacitar e por agora sí tomar o liderazgo e intentar que a axencia estatal teña sede na cidade de Lugo. Por tanto, a benvida e a noraboa por acadar este punto. Por suposto que sí, a traballar de forma coordinada e unánime. De feito, así entendemos que somos moito máis útiles á cidadanía que con polémicas estériles ou baratas como esta que acabamos de ter agora hai uns segundos por ese itumás constante no que están instalados a veces dende este goberno. A verdade, nós non vamos a entrar nesas peleillas de escasa altura de miras. Bueno, evidentemente, a favor, porque levámoslo neste mesmo pleno, debatiuse no ano 2022 a iniciativa do Partido Popular, a favor. Por tanto, de cumplir o que pedimos xa no ano 2022 aquí, no Concello de Lugo, e no que incluso se solicitou hai uns meses tamén no Concello de Lugo este mesmo ano. Por tanto, evidentemente, temos que apoialo, como non pode ser de outra maneira. E darlle a noraboa ao presidente da Diputación por ese cambio de criterio, por querer tomar ahora a dianteira. Probablemente viuse influenciado. Eu sei que é un seguidor
das andanzas diarias da señora Candia, da portavoz de Lugo do Partido Popular, e evidentemente probablemente fixo ese cambio de opinión que hai uns meses se aprobase de xeito unánime na cidade de Lugo esta proposta por parte ou por iniciativa do Partido Popular. Por tanto, doulle a noraboa ao presidente da Diputación por este cambio de rumbo intelixente, o cal aplaudo desde aquí e xa lle digo que vamos evidentemente a apoiar porque é unha iniciativa que levamos defendendo dende hai 3 anos, unha mágoa que tardaron en decatarse. A realidade é que é importante esta esencia para a provincia, é importante para a capital e debemos estar todos traballando man a man. E agora quedalles un traballo importante a vostedes, que son os que realmente teñen influencia no Goberno Central, que é quen vai tomar a decisión sobre cal vai a ser a sede desta axencia. Evidentemente, agardamos que veña para aquí, pero temos unha certa inquedanza, porque cando se trata de defender os intereses da nosa provincia ou da nosa cidade alá por onde van, pois a veces é complicado de entender as posturas que se adoptan. Por exemplo, é complicado ver como o secretario xeral dos socialistas galegos presume de desconectar ou de deixar fora do mapa dos investimentos eléctricos a provincia de Lugo. É curioso ver como presume de desconectar ou de deixar sin futuro industrial a nosa provincia, e a verdade é que neste eido e para esta axencia tamén teño certa inquedanza por ver a postura do señor Besteiro, porque espérome calquera cousa dese señor. A verdade é que me espero calquera cousa, pero eu creo que vostedes teñen boa intención nesta moción, nos vamos a entender que é así, e por diante temos moitos retos. Moitos retos porque hai máis interesados en albergar esta sede. Ten razón o señor Rivera, Lugo é unha cidade que cumple con absolutamente todo que podería ser un lugar privilexiado, pero tamén están interesadas Barcelona, Granada, Oviedo, Zaragoza, León. Por tanto, quédanos unha forte disputa para conseguir ese obxectivo. Entendemos que temos moitísimos puntos a favor, enumerou algún deles o deputado do Partido Socialista, temos eses e moitos máis todavía, e temos tamén algún hándicap que haberá que sobrelevar con esas ventaxas que temos, hándicap como a mobilidade, os problemas de conexión que temos que outras cidades non teñen. Falo de conexións por, evidentemente, alta velocidade, autovías, a carencia dun aeroporto cercano, aínda que o temos a apenas unha hora, pero cada vez con menos frecuencias. En definitiva, por eso insistimos na importancia da mobilidade para a nosa provincia e o punto, por así decirlo, crítico ou desfavorable que este xera a mala ou a desconexión que estamos vivindo cada vez máis nos últimos tempos, que este hándicap que xera, neste caso, para unha iniciativa como a Axencia Estatal e para a iniciativa privada ou para autónomos, empresarios e a competitividade da provincia en termos xerais. Pero xa lle digo que absolutamente convencido das virtudes de Lugo, absolutamente de acordo con esta proposta, e ali nos terán para arrimar o hombro en todo o que o precisen. Entendemos que a política útil é exactamente eso, axudarnos cando se trata dun obxectivo común importante para a nosa provincia, e aí nos van a ter. Levamos varios anos intentando que sexa así. Moitas gracias. Me dicen do grupo do BNG que non van a intervir, por lo tanto, o segundo turno, don Pablo. Bueno, moi ben, pois evidentemente as polémicas, neste caso, tratou de xenerar a vostede xa desde un principio para tensionar o pleno. Non se preocupe, temos paciencia. Falou vostede da desconexión, moito lles gusta esa palabra, a min faime gracia. Despois falaremos da desconexión, que están desconectados son vostedes. E aquí non se trata de desconectar industrialmente a provincia de Lugo, señora Meijide, sabe perfectamente como a min, acaba de dicir o presidente nas declaracións. O que os pon nerviosos é o tema de Altri. Non hai outra explicación. Falando deste tema da xencia, que dice que vostedes hai varios anos, pois eu non sei onde está o Partido Popular no ano 2011, porque sabe que a creación das axencias deriva dunha lei, e da aprobación dunha lei. No ano 2011 gobernaba o Partido Popular, estivo absolutamente paralizada a creación desa axencia dende aquel entón. Entón, eu creo que a xustificación do seu apoio, pois, da súa moción no Concello de Lugo, responde claramente a unha intencionalidade oportunista, un oportunismo puro e duro, cando puideron mover nunca o fixeron. Pero, bueno, se se suman, benvidos sean, chegan un poquinho tarde, porque quen toma esa decisión é un goberno socialista, liderado por Pedro Sánchez, aínda que lles doa,
E nos vamos a traballar, dende logo, para movernos e tratar de atraer a Axencia Estatal de Saúde Pública para Lugo, non? Como dixemos, por qué? Porque cumple con todos os requisitos, cumple con todos os pormenores que son necesarios para que esa axencia que se ocupe de velar por a emerxencias sanitarias este aquí nesta cidade. Eu pregúntome onde estaba o Partido Popular, volvo a repetilo, onde está para falar da Rolda Leste nesta cidade, para poñer en marcha o Plan Paradai, bueno, para estas situacións oportunistas que cando puideron facer non fixeron. Pero, bueno, non me vou a poñer triste, xa estou acostumbrado a este tipo de teatros, e ora gracias a vostedes, pero esa postura non é creíble, porque cando tuveron oportunidade de liderar este proxecto non o fixeron, porque fala de descentralización e se hai un elemento clave no deseño programático do Partido Popular é non creer precisamente na descentralización ni na cohesión territorial, porque a veces en lugar de traballar por Lugo, pois dedícanse a politizar e torpedear todas aquelas iniciativas que non veñen asinadas polo Partido Popular. De todas formas, benvido sea o apoio de todos os grupos a unha iniciativa necesaria e Lugo, repito, a nosa capital desta provincia cumple con todos os requisitos necesarios para ela. Gracias, señor Rivera. Señora Mejide. Moitas gracias, presidente. Evidentemente, non vou entrar nesta polémica que vostede intenta, ou nesta tensión que intenta levar ao pleno, para nada, se veñen tensionados este pleno, será un problema seu, nos ou non. Evidentemente, tampouco vou entrar a estas críticas de oportunismo. Como yo decía, neste mesmo salón de pleno se debatiu no ano 2022 esta proposta, por tanto, evidentemente, oportunismo ningún. Hai máis de 3 anos que se está falando neste mesmo salón de plenos deste asunto, non sei onde pode ver o oportunismo, e tampouco vou entrar ás críticas de que vostede non sabe onde estaba o Partido Popular. O Partido Popular sempre estaba defendendo os veciños. Eu tampouco sei onde está o Partido Socialista dende o ano 2018, dende a moción de censura, nin sei o que fixo por Lugo, pero non vamos a entrar porque entendíamos que este tema é algo suficientemente importante como para non polemizar. Ofrecémosles desde aquí, agora e hoxe, o noso apoio para conseguir o obxectivo de que Lugo sexa a sede desta axencia estatal. Aquí teñen todo o noso apoio. Levamos anos poñendo sobre a mesa. Non vamos a permitir que este debate se vaya ao itumás constante, cando é algo que debería unirnos e non separarnos ou non servir para lanzarnos constantemente pullas políticas. Haberá tempo neste salón de plenos esta xornada para decir ou decirnos cousas políticamente, pero creemos que esta moción non é o escenario, nin o momento, nin o lugar. Por tanto, todo o noso apoio, entendemos que sí é unha maneira de atraer riqueza, oportunidades para a nosa provincia e concretamente para a nosa capital. Entendemos que é algo importante, entendemos que vostedes teñen un peso clave se queren exercer a súa influencia para conseguir que a axencia este radicada na nosa capital e agardamos que sexa así e que utilicen esa influencia, que por unha vez sí utilicen esa influencia. E no que podamos axudar, nós vamos a estar aquí. Anunciouno a nosa voceira na capital, a señora Candia, anunciamos nós aquí, os compañeros do Grupo Provincial do Partido Popular, e mostrámonos a súa total e entera disposición para traballar por e para Lugo. Para rivalizar cando toca arrimar o ombro, non estamos. Para eso non estamos. Non conten con nós, pero para loitar pola axencia, sí. Así que, señor Rivera, trasládelle a quen lle teña que trasladar, ou máis ben, señor presidente, trasládelle a quen lle teña que trasladar o total e absoluto apoio do Partido Popular neste punto e a nosa máis leal colaboración. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche, señor Rivera. Agradezo profundamente a súa xenerosidade e a da señora Candia. Sin elas nada desto sería posible. Logo lle explicarei que é o que fixo o Partido Socialista por esta provincia e por esta cidade e o que non fixo o Partido Popular por esta provincia e por esta cidade. E claro que non vai ao dito máis porque non lle interesa, porque sabe perfectamente que esta lei foi aprobada no ano 2022,
que vostedes a iniciaron no 2011 non fixeron absolutamente nada. E claro, sin lei e sin axencia dificilmente se pode ter axencia. É algo evidente, non lle digo nada novo. E agora temos, afortunadamente, a posibilidade de pedila, porque un goberno socialista aprobou a lei que permite a creación da Axencia Estatal de Saúde Pública. Esta axencia é un proxecto que vai permitir transformar a nosa cidade, a capital da provincia, atraer talento e ao momento, como dicía vostede, para deixar as diferencias políticas e traballar xuntos. Lugo ten talento, ten capacidade e ten a vontade de liderar proxectos ambiciosos. Moitas gracias. Sometemos a votación esta proposta. Votamos. Votos emitidos 24. Votos a favor 24. Non hai votos en contra nin abstencións. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 3, que a aprobación definitiva se procede da Conta Xeral da Excelentísima Deputación Provincial de Lugo de 2024, que está integrada tamén pola Conta Xeral do Consorcio Provincial de Lugo, de Bombeiros de Lugo. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Economía, Recaudación, Facenda e Especial de Contas, por maioría, coa abstención dos señores diputados don José Demetrio Salgueiro Rapa, don Luís Fernández Guitián e don Francisco Javier Balado Teijeiro, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e propoñer ao Pleno a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario, para explicarnos a proposta da Conta Xeral. Ten a palabra dona Carmela López. Gracias, señor presidente. Bo día, compañeiros e compañeiras deputadas, persoal desta casa, prensa e veciños e veciñas que estades a seguir este pleno. Traemos hoxe a aprobación definitiva da Conta Xeral 2024. Chega a este pleno con todos os informes favorables, exposición pública sen alegacións e coa incorporación, ademais, das auditorías do consorcio. Esta traxectoria mostra unha vez máis que esta Deputación actúa con transparencia, que garante o control público e que cumpre cos procedementos legais. Quero subliñar que no 2024, ademais, melloramos con respecto ao 2023. No gasto corrente comprometemos o 94,49% fronte ao 90,90% no 2023 e executouse un 75,73% fronte ao 73,22% do ano anterior. Estes números non son para nada anecdóticos, amosan que a Deputación de Lugo mellora a súa capacidade de xestión, mentras outras moitas administracións están á cola, intentando comprometer e executar, a Deputación de Lugo recordamos que é unha das que mellor responde no aproveitamento dos recursos públicos. En canto ao Consorcio Provincial de Bombeiros, cabe salientar que este consorcio xa ten aprobado o convenio laboral cos traballadores e así regulariza as súas condicións. As auditorías do ano 23 e 24 que constan no expediente emitiron denegación de opinión, pero non por falta de xestión, sino porque faltaba o inventario valorado de bens. Ese inventario conformado que agora no 2025 foi aprobado, así que esa salvidade deixará de aparecer en futuras auditorías. E nos estados consolidados, ademais, melloramos a expresión contable, xa que agora a Xunta figura correctamente como socio externo, ante algo que antes non se recollía. Esta Deputación non improvisa, planificamos, licitamos, fiscalizamos e executamos seguindo as normas e os tempos legais. O traballo desta casa é garantir que cada euro público chegue ao seu destino con eficacia, sen derivas, sen residuos. Esta Conta Xeral é unha peza que reflicte esa administración viva, consciente das necesidades dos nosos concellos. Por iso, non é un papel máis, é unha proba de compromiso, de solvencia. Quero aproveitar para felicitar ao persoal desta institución que día tras día fai posible non somente que estas contas sexan un exercicio formal, sino que, insisto, o diñeiro público chegue a onde ten que chegar. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Señor Mejide. Moitas gracias, presidente. Moi brevemente, porque isto, ao final, non deixa de ser un acto, entre comillas, de trámite, entendéndose como algo
como algo bon esta calificativa, vamos, e evidentemente hai que agradecer o traballo dos técnicos, un traballo sólido, solvente, absolutamente, pero que sí que dá algún indicador que nos fai pedirlles un pouquiño máis para o próximo ano. Cando digo pedirlles un pouquiño máis, evidentemente o primeiro é que as próximas contas que traigamos a este salón de pleno, que traigan para aprobación a este salón de plenos, que sexan un pouco máis xustas. Porque desta conta xeral, dos orzamentos en xeral, cando se aproban, o que se desprende é que o criterio de solidariedade interterritorial ou intermunicipal que deberían ter aquí pois non brilla demasiado na súa forma de executar. Pedirles tamén máis esforzo de execución, porque ao analizar aquí tamén as partidas de investimento e demais, vemos como hai partidas importantes ou como hai cantidades de cartos importantes que quedan ao final en remanentes ou que non se están executando en investimento. Se algo necesita a nosa provincia é investimento. Falo de remanentes do propio ano, de cantidades que quedaron sin executar durante o ano, e evidentemente remanentes froito do aforro ou froito da non execución durante anos de diferentes orzamentos provinciais que foron quedando, se non me equivoco, corríxame a deputada de Economía, se me equivoco son algo máis de 80 millóns os que hai de remanente hoxes en contas provinciais, que virían moi ben, non digo todo, porque algo de aforro sempre que guardar, pero evidentemente non digo todo, pero si unha parte importante viría moi ben para un impulso extraordinario dos investimentos na nosa provincia, e o Gallafora sí. E sobre todo o Gallafora con criterios, como lle digo, de igualdade. Dende o punto de vista dos gastos, por así decirlo, ese pequeno pero, se me o admite, pedirlles máis xustiza e equidade, pedirlles máis eficiencia na execución e, dende o punto de vista dos ingresos, tamén un pouco máis de eficiencia na xestión de ingresos, porque tamén detectamos que non se corresponden a veces o previsto co que realmente se acada. Isto pasa en todas as administracións, evidentemente, a veces non vou decir que son as contas da abuela, que non o son, pero que a veces sempre nos gusta, sempre se prevé ingresar un pouco máis do que se ingresa. E a veces é tamén por unha, non vamos a decir ineficiente, pero o mellor non con todo a intensidade que se gustaría esa búsqueda de recursos. Por tanto, pedimos neste caso a este equipo de goberno mellorar un pouquiño neses aspectos, pero nós, como é un documento de trámite, evidentemente imos a absternos, esa é a nosa postura, como facemos cada ano coa conta xeral. Entendemos que é un documento que simplemente ten que pasar por aquí e un trámite máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Meijide. Por o grupo do BNG ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Moi bo día. Eu, moi brevemente, señora Meijide, en canto a equidade, é que a comparativa non resiste. Se compara a equidade da Diputación de Lugo con calquera outra administración, como pode ser a Xunta de Galiza, pois é que o Gallá, a Xunta de Galicia se acercara a equidade e a solidaridade entre territorios que temos nesta Diputación. Por lo tanto, claro, cando fai unha crítica, deberían predicar co exemplo alá onde gobernan, pero vostedes onde gobernan fanno moitísimo peor que facemos nós neste goberno. E despois, con algunhas aseveracións que fai, home, eu quero pensar que foi por falta de experiencia en xestión e que non quero aquí mentir, porque, claro, se nos pide a nós un esforzo máis en executar e somos das administraciones locais de todo o Estado con máis nivel de execución, home, pois o mellor nas que gobernan vostedes non hai que pedirlles un pouco máis, habrá que pedirlles que fagan algo. Claro, é que a veces aquí decir que hai 80 millóns de remanentes, como se esos remanentes, algúns xa non estuveran axudicados ou non se foran gastar, eso é simplemente tratar de engañar a xente dicíndolle que non utilizamos o diñeiro. E é mentira. E é mentira porque xa digo que os datos din que somos unha das administracións locais de todo o Estado que máis executamos. E iso é gracias á iniciativa do Grupo de Goberno e tamén grazas ao traballo inxente que fan todos os servicios desta Diputación para tramitar todos eses gastos. Por lo tanto, todo se pode facer millor, pero se nós o temos que facer millor, vostedes, donde gobernan, que teñen estadísticas moitísimo peores, home, pois fagan algo. Gracias, don Efrén. Doña Carmela, segundo turno. Gracias, señor presidente. Señora Meijide,
No que estou de acordo con vostede é de que cada ano hai que pedir un pouquiño máis, niso estamos, por eso insisto en que os puntos acadados este exercicio económico superan o exercicio anterior e, por suposto, que nós tamén queremos mellorar ano tras ano. Pero de xustiza non me pode falar, porque, como dicía o compañeiro Efrén, traigo ademais aquí datos. Xusto onte publicouse este mapa. Sabe vostede que Galicia ten un ano para convocar 300 millóns de fondos europeos, e se non pérdeos. Este mapa, que é verídico, de todos os proxectos que están encima da mesa, deixa fora, por exemplo, a Mariña. Na nosa provincia, 4 proxectos. A provincia de Lugo está bastante abandonada. Ademais, o Consello de Contas recomenda un redeseño de fondos de compensación interterritorial e o incremento da súa dotación, e isto non o dicimos nós. Díceo un órgano onde ten a maioría de vocales propostos polo Partido Popular. Galicia é a segunda comunidade autónoma con peores índices de execución dos fondos no tocante á certificación de proxectos ao Ministerio, só por diante da rexión de Murcia. Vostede confunde deliberadamente sempre o concepto de execución inmediata co de compromiso orzamentario, e sabe perfectamente que unha administración seria moitas veces comprométense créditos nun exercicio que se executan no seguinte. Evidentemente, estes créditos van ao remanente de tesourería que se incorporan ao ano seguinte. Isto pasa todos os compañeros e compañeiras que estamos aquí, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, sabemos que é así. Entón, ano tras ano, xoga con ese concepto para embarrar, eu entendo, porque o que é realidade é que esta Deputación, insistimos, é unha das que económicamente están por enriba de moitísimas outras de todo o país, e quen debe modificar un pouquiño a súa forma de operar é a autonomía, que con moitísimo máis orzamento que nós, sí que non é xusta, non xoga con criterios de solidaridade, nin de equidade, nin de igualdade. E insisto, non o digo eu, dice o Consello de Contas. Moitísimas gracias. Gracias. Segundo turno, señor Mejide. Moitas gracias, presidente. Agradezco o tono, ademais, da deputada socialista tamén nesta intervención. Pero sí que teño que decir, evidentemente, que si de algo podemos falar nesta Diputación é de xustiza. Si de algo podemos falar ou demandar é de equilibrio, de solidaridade, de igualdade de trato aos concellos, porque é exactamente do que adolece este goberno provincial. Cada venres a porta cerrada, xa non vou entrar nin como se negocian, nin como se acordan, nin por qué estamos vendo o abuso sistemático de recursos provinciais públicos de todos os lucenses para ter contentos a alcaldes, a compañeiros do Partido Socialista e en ocasións tamén do Bloque Nacionalista Galego. Pero é certo que os que máis abusan neste caso dos convenios a dedo son, evidentemente, o Partido Socialista. Por tanto, si de algo non poden presumir, evidentemente, é de igualdade. O gallá, si seguisen para ese criterio de reparto o criterio do plan de Diputación, que evidentemente si é un excelente plan e si é absolutamente xusto. E tampouco decimos que non pode haber convenios evidentemente cos concellos, por suposto. Pero, home, entre todos os convenios que se reparten cada venres, que un fose a parar algún concello de unha cor política distinta a da que ostenta o equipo de goberno socialista, sería algo, eu creo que xusto. Nas administracións nas que estamos nós non acontece así, non fai falta. Se quere, saco os datos cando queira, pero vostede mesmo é alcaldesa dunha vila, dun municipio que recibe investimentos da propia Xunta de Galicia e moitos dos que están ali sentados tamén. Despois falaremos deso. En canto á execución, evidentemente, execútase, pero non tanto como se debería. Mire, señor Castro, cando falo de remanentes, son remanentes que non están axudicados nin están pendentes de executar, son remanentes que están ali sin traspasar. Pero miren, por exemplo, o capítulo 6 de investimentos reales da conta xeral, conta cerrada,
conta cerrada, vostedes, entre incorporacións e o que tiñan presupuestado inicialmente, coutaban invertir no capítulo 6 38 millóns de euros, falan números redondos, e investiron, según os seus propios datos, ou pagaron 10 millóns 100.000 euros, con obligación recoñecida 10 millóns e medio de euros. Que quere dicir? Que 27 millóns quedaron sin executar. Por tanto, eso é o que decimos, que se pode apretar un pouquiño máis no ritmo de execución. E no que vai de ano, que temos tamén aquí os datos, de investimentos reais, falamos de que se estiman hasta 50 millóns de euros, 19 de presuposto inicial, máis o que se incorpora, de que veñen arrastrados, evidentemente, de atrasos remanentes, pero o grado de execución que poñen aquí é dun 14% no que vai deste ano. É certo que ainda quedan meses para executar. Pero estes son os seus datos, repito, non son os meus. Son os que nos ofreceron hoxe nesta documentación. Inda así, nos abstenémonos e pedimos simplemente esos dous recados que creo que son constructivos e para nada destructivos. Perdón que me extendí uns segundos. Señor Castro. Grazas, señor presidente. Ben, señora Meijide, na parte técnica eu non vou facer aquí un esforzo en explicarlla, xa algún técnico si quere explicaralla e vostede entenderá como funcionan os orzamentos algún día, si pon interés, si non, pois, para decir aquí o discurso que trae escrito é ben certo que non lle fai falta. Pero mire, que vostedes, hai un momento que pensei que estábamos aquí no Club de la Comedia, porque que o Partido Popular diga que eles sí que non reparten os fondos de maneira aleatoria e por intereses políticos, mire, aquí acórdanse en xuntas de goberno que son públicas, vostede dice a porta pechada, son a porta pechada porque son ordenadas, pero despois son públicas o día seguinte. Pero vostedes o que están a facer nesta provincia e noutras, pero nesta, é, por exemplo, darlle a chave dos cartos á señora Elena Candia para que ande negociando mocións de censura, acordos un pouco raros, dicíndolle a xente que a Xunta de Galicia vai invertir, por exemplo, ou en festas, pero, por exemplo, que as inversións en Sarria só se van facer se o alcalde tal se baixa as peticións do Partido Popular. Esa é a equidade que vostede, porque se non pasan por o aro político do Partido Popular, ou ben con a moción de censura, ou ben con outros acuerdos parecidos que nin siquiera saben explicar que acordaron, a Xunta de Galiza non invirte neses concellos. E ainda peor, venden eso e nin siquiera o van cumplir. Pero vostedes danlle a alguén que nin siquiera forma parte do goberno da Xunta de Galiza, que non ten ningún cargo no goberno, a chave dos cartos para negociar pactos que sí que son oscuros. Non sei se son a porta pechada, non sei se son en Lalín, en Santiago, en reservados de restaurantes, pero aí é onde vostedes negocian as inversións para os concellos da provincia de Lugo. Fíjese. Vaya exemplo, eso é o que o modelo Partido Popular, que é moito mellor que aprobar non a Xunta de Goberno, porque eso, vaya por Dios, aprobar inversións non a Xunta de Goberno, que cousa máis oscura e máis extraña. Ora, nos reservados dos restaurantes, repartir os fondos da Xunta de Galiza, eso é o que realmente defende o Partido Popular. Por lo tanto, claro, son dous modelos completamente opostos. Un, de invertir e repartir con as normas e con todo o que as leyes e administrativamente, e vostedes pois preferen negociar as inversiones en reservados de restaurantes. Gracias. Turno de peche, doña Carmela. Volvendo ao rego, a conta xeral é a mellor demostración que a Deputación ten para insistir en que cumprimos e que melloramos ano tras ano. Insisto, recollo as palabras do principio da intervención, somos nós os primeiros que queremos mellorar eses datos, executando máis, comprometendo máis e facendo, e sobre todo con total transparencia. Falando de Burela, vostede dicía, a Xunta inviste non nos concellos de toda a provincia, en Burela inviste no Porto e inviste no hospital. Só nos faltaría que tamén tivera que ser a Deputación ou o Concello quen tivera que investir non en eses dous puntos. Tamén cobra as tasas. Entón, eu creo que para dar consellos hai que primeiro mirarse dentro e dar para todos. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas gracias, doña Carmela. Rematado o debate, sometemos a aprobación definitiva a conta xeral da Diputación. Votamos.
Votos emitidos 24, a favor 13, non hai votos en contra, abstencións 11. Queda aprobada a conta xeral de 2024 da Diputación Provincial de Lugo. Pasamos ao punto número 4 e número 5, que versan sobre o mesmo fin que o ensino público e, por tanto, o señor secretario léanos o dictamen dos puntos 4 e 5. En relación co punto 4, a Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores diputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. E, en relación co punto 5, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores diputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñer o punto 4, ten a palabra dona Iria Castro. Bo día, grazas, presidente. Bo día a todos e a todas, compañeros e compañeiras, asistentes, prensa. Comezamos o pleno de setembro ca nosa particular volta ao cole e falamos de escola pública, algo no que vimos poñendo foco nestes 2 anos de mandato debido a esa estrategia de desgaste continuo que utiliza o PP cos servizos públicos. Pero este ano que lle tocou vivir precisamente os que volven ao cole é un caos absoluto na nosa provincia. Temos casos dende, por exemplo, o cole do Páramo, no que a Xunta agrupa 37 estudantes do centro en 2 aulas, e recortan dos profesores, casos como de Portomarín, onde hai recortes de profesorado pese a cumprir ca ratio, o CEIP das Mercedes, que comeza o curso con aulas inundadas en material inservible, o IES Leiras Pulpeiro, con 600 alumnos e só 2 docentes de PT, no Avelino Díaz de Meira, primeiro día de curso e as obras pola metade, o Lois Peñanovo de Vilalba, cun recorte de 2 profesores, o CPI do Samiñao, 2 profesoras menos, o IES de Foz, que precisa un docente máis para atender a novas realidades pola diversidade do alumnado, o CEIP de Covas, que precisa un AL e un PT, o IES Lucus Augusti, no que a día 18 de setembro había obras por todo o edificio no que non se tuveron en conta as características dun instituto histórico que alberga elementos patrimoniais de moitísimo valor. Porque, de verdade, quen podería prever que o curso comezaba en setembro, verdade? Ademais, problemas de transporte escolar no CEIP Virxe do Monte de Cospeito e problemas de transporte escolar no IES San Xillao de Lugo, no que lles comunicaron que non podían utilizar transporte escolar unha vez formalizada a matrícula, porque antes non se lle podían decir, verdade? O que vemos aquí é o que de sempre, parche, máis parche, máis parche. É unha improvisación constante por parte da Consellería de Educación que dirixe Román Rodríguez e tamén na contratación de docentes. Cada ano vemos o mesmo anuncio estelar que tanto lles gusta aos políticos do PP. A cifra máis alta de profesores da historia. En 2022 xa o dixeron, pero eran 30.424. No ano 2023 iban a ser 31.044, pero quedáronse en 30.424. E seguimos nese número tamén este ano, onde de novo prometeron a cifra máis alta de docentes, 31.756, pero en realidade son 30.424. A trampa destas cifras é que están contando medias xornadas como dobres e prazas mega que non están orzamentadas porque os fondos son europeos. Nunca tantas medias xornadas houbo, nin tantas itinerancias, nin tantos afíns. Porque se fose certo que aumenta o profesorado, por que non dan os datos desagregados por etapas? Por que hai este recorte sobre todo en centros do rural? Porque a realidade é que dende hai anos manteñen conxelada a cifra total de profesorado e iso supón, na práctica, a perda do 10% do profesorado. Temos uns orzamentos no que nos últimos 15 anos o orzamento destinado á educación sube por debaixo da media do que fan as contas xerais da Xunta. E a piques de enfrontarnos a un novo orzamento, o orzamento da Consellería de Educación para 2025 era de 3.046 millóns de euros, 70 millóns máis que en 2024, pero non se chega a cubrir o aumento do IPC, así que na realidade perdemos. Non perdemos nós, perden todos os nenos e nenas, perde toda a sociedade. E a piques de enfrontarnos a un novo orzamento preguntámonos con que novas mentiras nos vamos a topar. Levamos 15 anos perdendo na educación pública, pero pola contra a privada leva 15 anos gañando. Só en 2023 levou o 12,3% do total do orzamento de educación.
pero que levan anos aumentando ata este 2025 en que se destinaron 350 millóns de euros para a privada. Cantos docentes se poderían contratar con 350 millóns de euros? Poderíase mellorar as condicións salariais dos docentes? Poderíase mellorar todas esas infraestructuras de centros públicos que aínda non se fan? Cando se destinan millóns de euros das arcas públicas que pagamos todas e todos a un ensino privado, demostran vostedes polo que realmente apostan. Apostan pola creación dunha sociedade desigual, onde quen pode acceder aos recursos é quen ten o diñeiro. Vostedes sementan divisións e perpetúan privilexios, os seus, non os da maioría social que acude ao ensino público, que educa para todas e para pensar con independencia e criterio. E un último apunte económico antes de rematar a miña intervención. A Autoridade Independente da Responsabilidade Fiscal publicou recentemente os datos onde se establece que Galiza é a terceira comunidade do Estado español que menos gasta por persoa. 1.094 euros por persoa no ano 2024, 119 euros menos por debaixo da media estatal e seguimos á baixa. Vou deixalo por aquí nesta primeira intervención. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Para expoñer o punto número 5, ten agora a palabra dona Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas os que nos acompañan e siguen tamén este pleno. Bueno, na última moción quedábame con as cuantas palabras que repetía o voceiro do Partido Popular, falaba de equidade, de solidaridade, de equilibrio, de igualdade, de reequilibrio. E pregunto eu, onde está todo isto na educación pública de Galicia? Porque, dende logo, estamos a anos luz de que isto sexa así cando o PP, dende a Xunta, está desconectando absolutamente o rural e apagando os concellos pequenos porque os priva de ter precisamente servizos públicos en igualdade, en equidade, en equilibrio co mundo urbano. Polo tanto, pregúntolles eu se esas palabras de verdade as creen como profesan de forma verbal. Miren, como todos os anos, decía a compañeira Iria que estamos con o noso particular momento de volta ao cole, pero a verdade é que se repite ano tras ano, porque, como todos os anos, a Xunta de Galicia volta a cometer os errores do pasado curso. Eu voume a centrar en tres cuestións. Por unha banda, no profesorado, nas ratios e no agrupamento que se produce entre alumnos de distintas idades precisamente por esa falta de profesorado e polo incumplimento das ratios que o mesmo goberno galego se comprometía cos sindicatos. Voulles falar do transporte, outra cuestión que se repite tamén deficientemente ano tras ano no mundo educativo público en Galicia. E, por último, vamos a falar das obras e da súa absoluta imprevisión para executalas e que non se acaben convertendo nun estorbo para os alumnos e alumnas. A cuestión dos profesores está clara. Se comenzan un curso con 157 prazas menos das que se precisan só para a nosa provincia, non podemos falar dun éxito na xestión da educación pública por parte da Xunta de Galicia. Dende logo, as familias e tamén os docentes, é dicir, a comunidade educativa, retrata unha realidade da que a Xunta de Galicia, na súa Consellería de Educación, non quere escoitar. Eu, este fin de semana, escoitaba unha entrevista na radio do Conselleiro de Educación que a verdade que daba vergoña, porque aplicaba eso del divide e vencerás, entonces pretendía atacarlle a un sindicato como a quen que os outros sindicatos eran amigos, pero, oiga, non funciona así. Firmaron, asinaron un compromiso de cumprimento de ratios por alumno nas aulas que o día seguinte a Xunta de Galicia incumpliu coa publicación no boletín oficial. Polo tanto, non lles vai a funcionar, porque saben perfectamente os pais e os alumnos que esta ratio se está incumplindo. E saben ben os pais que son os que teñen que sair á calle, teñen que sair á rúa, ano tras ano, a poñer de manifesto que os seus nenos do rural non reciben a mesma educación e coas mesmas garantías e a mesma calidade, polo tanto, non teñen o mesmo punto de partida que os nenos do eido urbano. Polo tanto, vostedes, o Partido Popular, desconecta o rural a través dos servizos públicos. Este ano, e nós nos centrábamos nesta cuestión, logo falarei deso, o Colexio de Portomarín, o CEI Virxe da Luz, tiña o mesmo punto de partida que o ano pasado.
O ano pasado concederanlles un profesor e este ano decidiron, non sabemos por que motivo, quitárllelo. Pero non só iso. A delegada territorial, mantendo conversas cos pais, lles di que non se preocupen, que lles van a mandar ese profesor para infantil, que despois xa se incorporará á primaria. Claro, algo que non é unha saída, por eso a Inspección de Educación lles dixo que eso non se podía facer, que eso non atendía á legalidade. Se falamos de outros lugares, como Páramo, pois tiñamos o mesmo problema, agrupaban, fora desas ratios comprometidas cos sindicatos, aos nenos dese cole. Se falamos de colexios, non lles vou a decir todos os que comentou a compañeira Iria, porque o saben sobradamente. Se falamos de colexios con problemas especiais, como pode ser o CEIP Península da Pax en Cervo, pon a pel de galiña a tensión que existe nas aulas e que se deriva da incapacidade da Xunta de Galicia para chegar o persoal necesario. Polo tanto, vostedes terán que pensar que van a facer coa educación. Se falamos do transporte, repítense as eivas ano tras ano, un claro exemplo o IES Anxillao neste ano e as alusións que xa fixo a compañeira Iria ás obras no CEIP de Meira conseguiron que o plan de nova arquitectura pedagóxica mereza chamarse plan de parcheo insuficiente. Continuarei na segunda intervención. Moitas gracias, señora Porto. Señora Mejide. Perdón? Pues será conveniente que o digan, non? Bueno, señor Balado, por deferencia, por deferencia. Ten vostede a palabra. Ten vostede a palabra. Presidente, deputados e deputadas e demais persoas que nos acompañan nesta sala. Bueno, pois, a isto xa estamos acostumados ao que di esta moción. Cada vez que comeza o curso escolar, cada vez que chega o mes de setembro, pois os grupos políticos que compoñen a oposición en Galicia, PSOE e BNG, pois aproveitan para amosar a súa visión calamitosa e catastrofista do funcionamento do sistema educativo en Galicia. Unha visión que nin se corresponde coa realidade que queren trasladar, nin representa o sentir maioritario da comunidade educativa, nin dos pais e nais do alumnado, nin sequera do profesorado, porque a maior parte da xente está contenta e satisfeita co funcionamento do sistema educativo en Galicia. Non quero dicir que non teña erros, si que os ten, porque sempre que se proporcionan servizos públicos se cometen erros, pero, dende logo, para nada esa visión catastrofista e espantosa que vostedes intentan trasladar ano a ano. Ademais, recurren vostedes sempre ás mesmas verbas. É habitual, é sistemático, que se hai recortes na educación, que se aposta polos centros privados. Eu ainda non consigo ver onde están eses centros privados que vostedes dicen que cada vez hai máis, porque temos os mesmos que tiñamos hai 25 anos. E que é máis, cando veo o bipartito do ano 2005 ao 2009, seguiron financiando igual, dándolle cartos públicos aos centros privados, non pecharon ningún. E dende o bipartito eu non consigo ver onde están eses centros privados, nin na educación, nin na sanidade privada, porque ao mellor hai centros privados ocultos pola provincia de Lugo que non conseguimos ver os deputados populares. En fin, a mesma letanía que se emprega coa sanidade e co resto de políticas que se fan nesta comunidade. O certo é que, incluso hasta para vostedes, ten que ser francamente difícil argumentar a existencia de recortes cando está demostrado que cada ano a Xunta de Galicia destina máis recursos económicos á educación. E vostede o dixo no anterior turno, que este ano o orzamento era de máis de 3.000 millóns de euros para a educación frente ao orzamento do ano 2024, que eran 2.977 millóns de euros. Debe ser difícil tamén demostrar a existencia de recortes cando está constatado que hai máis profesores que o ano pasado. É dicir, está demostrado porque é un dato público e é un dato real que hai contratados 153 docentes máis en Galicia dos que había no pasado curso. Iso é un feito constatado, público, notorio, que se pode comprobar por calquera, porque son datos veraces. Temos un total de 31.756 docentes en toda Galicia. Debe ser tamén difícil demostrar a existencia de recortes cando se demostra que hai menos alumnado neste curso que o ano pasado. É dicir, en concreto, a provincia de Lugo
conta con 473 alumnos menos dos que contaba no pasado curso. Logo, se temos máis docentes e menos alumnado, non entendo eu onde están eses supostos recortes que vostedes anuncian. E tamén debe ser difícil soster a visión catastrofista que vostedes queren soster cando está demostrado que as ratios cada vez son máis baixas na nosa comunidade. É dicir, cada mestre en Galicia atende un total de 9,9. Eu non son partidario dos decimais, 10 alumnos, poñámoslle. Pero é que a media nacional é de 11,3 alumnos por profesor, por mestre. Por lo tanto, son unhas ratios moi baixas e moito máis baixas que as de o resto do Estado. Son unhas ratios que baixaron no pasado curso de 25 a 20 en infantil e primaria, de 30 a 25 alumnos en ESO e de 35 a 30 alumnos en bacharelato. Por lo tanto, eu sigo dicindo que me gustaría saber onde están os recortes. Unha cousa é que haxa problemas puntuais nun centro, en 2 centros, en 3 centros educativos cando comeza o curso, que si os pode haber en calquera centro educativo de España, e outra cousa distinta é que ao amparo deses problemas que haxa nun centro ou en 2, vostedes queiran magnificar os problemas da educación que en ningún caso se corresponden co que vostedes están a trasladar. Piden vostedes tamén na súa moción un incremento real dos investimentos que permita a renovación e mellora dos centros educativos. Bueno, francamente hai que dicir que isto é unha tomadura de pelo, porque precisamente é nos gobernos do Partido Popular dende o ano 2014 onde se produciu a maior reforma de centros educativos que nunca antes se produciran. Vostedes no bipartito non reformaban centros educativos e agora se están a reformar con gobernos do Partido Popular. Logo, no seguinte turno, se mo concede o presidente, se ten a ben concederme a palabra, pois explicareilles o resto, os centros educativos e o concepto de equidade que vostedes teñen. Moitas gracias. Gracias, señor Balado. Doña Iria, segundo turno. Mire, gracias, presidente, detecto certo triunfalismo nas palabras do señor Balado. Cométense erros a lista de centros que están afectados por diferentes recortes, esos son erros. Mire, señor Balado, nos vimos aquí a falar de cousas serias. Se vostede tivera outro tono, polo menos de respecto, non cara a min, senón cara a todas as familias que teñen diferentes problemas, decir que a educación vai ben, tamén o decía Aznar daquela, non? Dígalle eso ás diferentes familias que teñen problemas cando lles falta un profe de AL, de PT ou cando no seu centro hai cascallos. Para o señor Balado, a inflación e o IPC non existen. Que cada ano suban os orzamentos en educación, pero que suba máis a inflación, que suba máis o IPC, afecta e sabe vostede que saímos perdendo todos e todas. Falaba de 153 docentes máis en toda Galiza cando hai unha falta de 800. E tamén decía que hai cada vez máis docentes e menos nenos. Por que non dan os datos desagregados por etapas? Porque saben que así se detectan eses recortes dos que falamos. Outra cousa da que falaba o señor Balado, dice que baixan as ratios. Que máis dá que baixen se incumplen vostedes as súas propias ratios? Que máis dá? Incumplen vostedes as ratios que vostedes se marcan. E iso son recortes para os nenos e nenas da nosa educación. Mire, falaba vostede do concepto de equidade. Mire, vostedes, no fondo, que non lles interesan os servizos públicos, non lles interesa unha educación que cree conciencias críticas. O PP o que lle interesa é mercadear cos servizos públicos, verdade? Facer prebendas. Falaban de equidade, falaba antes o señor Amigide de igualdade nos convenios, etcétera, etcétera. Mire, falaba antes a compañera Pilar Porto do Colexio de Páramo. O Colexio de Páramo están recortando 2 profesores. E todos sabemos, Vox Populi, que foi ali a señora Candia a negociar co centro, a señora Candia que ten cero competencias en educación para dicirlles que se lles relajaban a AMPA, que se estaba queixando que lles daban medio profesor. E medio profesor teñen. Eu non culpo a xente de aceptar isto, porque a problemas desesperados acéptanse solucións. Pero que tamén pasa no caso de Sarria. Unha desas 15 medidas estrelas do PP para Sarria é facer o acondicionamento do pabellón do Colexio Frei Luís de Granada, que xa estaba licitado, van perder esa axuda. E que pasa? No caso da AMPA de Lugo, o IES Anxillao puido negociar ca delegada territorial de Educación. E por que os demais centros non poden? Como se escolle que centros negocian e que centros non?
Por que escollen vostedes dar estas prebendas nos sitios onde lles interesa? No Concello de Lugo, a ver se lle dan quitado ao goberno, no Concello do Páramo, para apuntalar ese goberno. Vostedes o que fan é mercadear cos seus servizos públicos. Ven os servizos públicos como outra forma máis de manter esa política de caciquismo e servilismo e de apuntalar maiorías. Pero non lle lo imos permitir, porque a veciñanza desta provincia ve o que fan. Tratan a xente como se fora de primeira ou de segunda, dependendo dos seus intereses electorais, e non miran, non se preocupan polo benestar da poboación, e debería darlles vergoña porque iso é o que prometeron ou xuraron cando chegaron aos seus cargos públicos. Iso é o que nos dá absolutamente vergonza, iso que debería desculparse con toda a xente por minimizar os problemas que hai na educación. Grazas. Gracias, señora Castro. Señora Porto. Home, dio o señor Balado que atopo xa así un tanto exaltado, que son problemas puntuais nun centro ou dous, claro, e así centro tras centro. En fin, señor Balado, cando non se quere ver a realidade porque non interesa, pois pásase a seguinte fase, que é precisamente a que se refería a compañeira Iria, o mercadeo. A señora Candia reúnese no Páramo. A AMPA de Portomarín recibe onte á noite unha chamada para dicirlles que van ter ese medio profesor. Si é a novedade. O Colexio de Lugo pode negociar, o San Xillao pode negociar coa delegada territorial de Educación, outros non poden, pero é que xa ter que utilizar as palabras negociar, hai que atender a educación pública, e hai que atender o que piden os profesores, porque, mire, cando os pais e nais saen preocupados á rúa a protestar e o fan ano tras ano e reiteran as súas protestas, moito antes vostedes xa teñen coñecemento da situación. O seu partido xa ten coñecemento da situación e deses déficits. Polo tanto, o que terían que facer é atendelos. Pero claro, o curso escolar para vostedes non empeza nin o 8 de setembro, como para os alumnos e para os mestres. Non, para vostedes comeza 15 ou 20 días despois, cando xa despois de vir das vacacións empezan a oír o run-run, entonces deciden mercadear e regalar con vellos comportamentos que corresponden a outra época coa educación dos nosos nenos e nenas. Iso é o que sucede. O curso deberían de empezar a traballalo antes de que remate o anterior, para non atoparse con esas obras sin facer, como acontece en Meira, que acaban sendo un estorbo, para non atoparse poñendo profesores a media xornada que cubran plazas vacantes de xornada completa e que se teñen que repartir 3 días á semana nun centro e 2 outros e para a semana seguinte cambian e no que estaban 3 están 2 e no que estaban 2 están 3. Para prever que todo eso non suceda hai que empezar a traballar moito antes. E mire, vostede dicía algunhas cousas como que os grupos políticos somos os que protestamos. Non, os grupos políticos facémonos eco aquí, nestes lugares onde toca debater, do que os pais e as nais e a comunidade educativa trasladanlles a vostedes e non queren escoitar. Señor Balado, a cuestión é diferente. E o que vostedes cometen non son erros, son claros incumplimentos sobre as obrigas que teñen para dar unha educación pública en igualdade para todos os nenos, vivan no rural ou vivan no urbano. E claro, din que nós recurrimos sempre ao mesmo. Como non vamos a decir ano tras ano o mesmo se vostedes comenzan o curso escolar ano tras ano cos mesmos problemas? Os pais saen a protestar exactamente polo mesmo. Nun lado, no outro, nalgún caso repítese, pero sempre acontece o mesmo, señor Balado. De que nos vamos a facer eco? Do que vostedes non fan ben, señor Balado. E mire, di vostede que non se explica como habendo máis profesores siguen faltando profesores. Ello explicar na terceira intervención. Rematou o seu tempo, ten un turno de peche. Señor Balado, despois de pensalo, voulle dar a palabra. Ben, pois gracias, presidente. Hai que ver como embrullan a realidade. Aquí non hai prebendas, hai reparto equitativo, algo que vostedes non entenden. Vostedes teñen que estudiar a Ulpiano, que era ese xurista do século III que acuñou un concepto de equidade que logo se incorporou no digesto, ese compendio de leis que elaborou Justiniano no século VI. Era un concepto de equidade representado por unha muller con unha balanza con 2 platos, pero vostedes por equidade entenden a balanza sin un dos platos, é dicir, cando torce para un dos lados.
deputados. Lles vou explicar eu algo de equidade e no tocante ás obras que se fan nos centros. Miren, temos numerosos casos de obras de eficiencia enerxética, reformas integrais de centros educativos na provincia de Lugo. En Lugo Cidade, que está aquí o seu alcalde, seguramente o saiba, nos últimos anos Paradai, Ángel Fole, Nosa Señora dos Ollos Grandes, a Escola Superior Ramón Falcón, 6 millóns de euros, señora Castro, o CEIF de Casás, etc. Meira, que se está reformando, é normal que as obras ocupen tempo, que pretenden facelas no mes de xullo e agosto. É dicir, unhas obras que tardan 4 meses, unhas obras de reforma integral, cando as queren facer? De noite, quizá. A mellor elixerían vostedes, se fosen coordinadores, facelas de noite para non molestar, non? Probablemente. Vilalba tamén se reformou o centro educativo o ano pasado en Río Torto, en Guitiriz no ano 2022, en Antas de Ulla no 22, Castro Verde e Burela no ano 2021, Láncara e a Fonsagrada no ano 2020. Decía vostede, señora Carmela, que non lle invertían. Lle invertiron no ano 20 1 millón de euros na reforma do centro educativo. Eso sí que é un concepto de equidade. E tamén quero mirar para o señor vicepresidente, porque se contrastamos ese concepto co que sucede aquí os venres a media mañá no salón de xuntas, cando en xunta de goberno se aproban convenios de varios centos de miles de euros a concellos amigos do Partido Socialista, e é onde vemos o que significa a equidade. Dende logo hai que ter bastante desfachatez para vir a dicir aquí ao pleno que a xunta non é equitativa e que vostedes son equitativos. Insisto, calquera veciño da provincia de Lugo pode vir aquí ao salón de xuntas e ver como se dan centos de miles de euros en convenios a concellos do Partido Socialista, no 95%, e algún sí, para concellos do Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, son inversións reais. En Lugo, provincia, estánse acometendo 59 actuacións de gran envergadura por máis de 31 millóns de euros en concellos do Partido Socialista, gobernados polo Partido Popular ou polo Bloque Nacionalista Galego, sen importar a cor política. Señores e señoras deputados e deputadas, eso sí que é equidade. Logo piden vostedes derogar o decreto do plurilingüismo. Isto xa é a gota que colma o vaso. Piden impoñer o galego como lingua vehicular. Unha vez máis, podemos ver aquí o BNG máis radical que quere o que quere co galego, obrigar aos alumnos e alumnas a falar o idioma que o BNG quere, non o idioma que quere a comunidade educativa. Nada máis por esta intervención. Gracias. Moitas gracias. Turno de peche, doña Iria. Gracias, presidente. O señor Balado veu aquí a darnos unha clase de historia, pero eu preguntei polas prebendas da señora Cande e non me contestou. E tamén lle pedín que me desagregara o número de profesores por etapa e tampouco me contestou. Señor Balado, se me vai dar información, déame toda. Eu estou lle facendo unha pregunta. Isto é un diálogo, non un monólogo cada un. Mire, o ensino público non é un negocio, é un servizo, un dereito básico que garante a igualdade, a equidade de oportunidades e a cohesión social. E non só que non queremos é que vostedes traten a xente de primeira ou de segunda, dependendo dos seus intereses electorais e partidistas. O que vimos aquí a propoñer diferentes medidas para mellorar o ensino. E por que o temos que facer? Porque vostedes fallan. Levan fallándolle, non a nós, a sociedade galega durante 15 anos, e fano a propósito, para ir desgastando a nosa educación. Pero nós non o vamos a permitir. Pídolles por última vez que lean os acordos e poderíades pedir que voten a favor, pero xa sei que non o van facer. Grazas. Gracias, señora Castro. Señora Porto, tamén o seu turno de peche. Moi brevemente. Señor Balado, mire, a Xunta de Galicia leva recibido fondos extras por importe de 827 millóns do Estado dende a salida da pandemia. Ven aquí a presumir de que executan 31 nestes últimos anos. Por certo, eu pediríalles que revisen, xa que falou de Antas de Ulla, das últimas obras que eulles a fachada fai 3 anos e aínda non foron a repoñela. Polo tanto, non é só executar, é algo máis. E mire, se faltan 800 profesores en toda Galicia e 157 só na nosa provincia, algo falla. Eu voulle decir por que lles falla, porque vostedes aplican esa media nacional da que lle gusta presumir. Pero non é real, señor Balado, non é aplicable a Galicia porque nós temos un mundo eminentemente rural que non é comparable a ese de Madrid, que tanto lles gusta a vostedes. Polo tanto, a nosa media non é comparable nin equiparable á media nacional. E digo yo mismo que lle dixo a compañeira Iria, saquen os datos a nivel nacional desagregados por etapas e verá o que lle sae en Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Sometemos a votación o punto número 4, que é a proposta de goberno en defensa do ensino público na provincia de Lugo. Votamos.
Votos emitidos 24, a favor 13, en contra 11, non hai abstencións. Queda aprobada esta proposta de Goberno. E sometemos ahora a votación a moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta que poña fin aos recortes educativos no rural. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 13, en contra 11, non hai abstencións. Queda tamén aprobada a proposta do Grupo Socialista. Pasamos agora aos puntos 6 e 7. O primeiro deles é unha moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta a respaldar o Pacto de Estado fronte á emerxencia climática proposto polo Goberno de España e cumprir as recomendacións do ditame da Comisión de Estudio sobre Incendios pactado no ano 2018. E o punto número 7, unha moción do Grupo Provincial do BNG sobre a vaga de lumes forestais que asolou Galicia no mes de agosto e as medidas necesarias para evitar esta catástrofe mediante unha política de prevención e unha xestión integral do medio. Ditamen da Comisión dos dous puntos, por favor. En relación co punto 6, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castros Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. E, en relación co punto 7, a Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castros Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Pois agora para expoñer a primeira da iniciativa, o punto 6, ten a palabra dona Pilar García Porto. Gracias de novo, señor presidente. Na nosa moción, como vostedes verían, hai 2 puntos de acordo. Polo tanto, vou a comenzar falando do primeiro deles, que é a proposta de adhesión da Xunta de Galicia a ese Pacto de Estado fronte á emerxencia climática, que é unha iniciativa que impulsa o Goberno de España para dar resposta aos impactos que cada vez resultan máis extremos debido ao cambio climático. Entendendo que este pacto é unha proposta, unha iniciativa que nace cun espírito de país, con ambición, con vocación e con ganas de acordar e que debe de trascender os ciclos políticos que nos envolven a cada un de nós. Debe de ter unha capacidade de adaptación e ten que reforzar e mitigar tamén o avance dos lumes. Para poñernos deberes a todos nace este pacto. Por certo, igual que aquelas medidas que se aprobaron no Parlamento de Galicia no ano 2018, pero que a Xunta de Galicia nunca impulsou. Hai diferencias, pero, bueno, ahora tamén vemos que non se queren sumar a este pacto que se fundamenta no coñecemento científico, na capacidade de anticiparnos e na cooperación institucional, algo que o Partido Popular non quere entender ao dictado do que lle mandan en Madrid. Hai que compartir os compromisos que garantan o interés xeral e o ben común, e canto lles pedimos nesta moción, en ambos puntos de acordo, en garantir tamén as mellores condicións de traballo para os servizos de emerxencias. Hai que diseñar unha nova cultura da prevención, porque a que ven de anos atrás xa non vale este ano, comprobámolo en Galicia en primeira liña. Fíxense que só nos últimos 5 anos a superficie afectada por incendios medrou nun 80%, en 5 anos medrou nun 80%, e provocou a morte de máis de 20.000 persoas. Isto é unha auténtica barbaridade. Ademais, causáronse perdas materiais por importe de 32.000 millóns de euros nunha década. Son cifras, cando menos escalofriantes, e que deberían facernos pensar a todos. A Administración Xeral do Estado fai esa proposta de pacto ao que pedimos que dende aquí se sume a Xunta de Galicia, porque os datos, como lles digo, son para poñerse a reflexionar sobre o ben común e deixar a un lado os intereses partidistas. España é un dos países máis vulnerables a nivel internacional
ante os pactos do cambio climático e Galicia, dentro de España, lidera esa vulnerabilidade ano tras ano. Estamos a tempo, compartirán conmigo seguramente, de evitar a escalada e reducir os impactos sociais, económicos e medioambientais máis graves que poden vir derivados do cambio climático. No tocante a Galicia, o que máis nos afecta, evidentemente, son os lumes. E por eso, porque non podemos agardar máis, porque as consecuencias son devastadoras, propoñemos esta moción. Non lles vou avanzar porque xa as coñecen esas medidas que afondan por parte do Estado no compromiso para afrontar o cambio climático, pero sí que lles teño que decir que temos que preocuparnos do que nos beneficia a todos. En ese sentido, dende a Xunta de Galicia cometéronse erros nos últimos anos e, sobre todo, abandonouse o acordado no ano 2018 no Parlamento, no que o Partido Socialista votaba a favor coa mesma vocación que agora lles propón que se adhiran desde a Xunta a este pacto de Estado, que é poñernos deberes, poñernos obrigacións para que tomemos realmente conciencia. Hai un exemplo claro que é o Pladiga, que a Xunta de Galicia aprobou en maio deste ano, cando tiña que estar aprobado a 31 de outubro, como moi tarde do ano pasado, e non o fixo, e, polo tanto, esas medidas de prevención non era posible aplicalas, pero iso non sucede un ano só, sino que sucede ano tras ano, porque é certo que as medidas son escasas, os medios son insuficientes por parte da Xunta de Galicia, quen ten, e isto quero deixalo claramente dito hoxe, quen ten en exclusiva as competencias en materia de prevención son as comunidades autónomas. E vostedes sábeno tamén como a min, porque chaman ao 112 cando teñen unha emerxencia, porque chaman ao 112 e aos seus compañeiros na Xunta de Galicia para dicirlles que as cousas non se están facendo ben. Continuarei na segunda intervención. Moitas gracias, señora Porto. E agora, para expoñernos o punto número 7, ten a palabra don Daniel García. Bo día a todos e a todas. Dende o Grupo Provincial do BNG, as nosas primeiras palabras de apoio e solidariedade van dirixidas á veciñanza afectada por esta tráxica vaga de lumes que arrasou o noso país. Moita dela, poboación labrega gandeira que viron seriamente danada o seu xeito de vida no rural. O noso afecto vai hoxe para todas elas e o noso agradecemento a todo o persoal dos diferentes medios de extinción que axudaron a combater os diferentes focos. Na comarca da Mariña, desgraciadamente, tamén sufrimos un lume o pasado 14 de setembro no concello de Barreiros que afectou a 140 hectáreas e no que resultaron feridos 5 brigadistas aos que lle desexamos dende aquí unha pronta recuperación. Un lume que estivo a piques de arrasar varias casas, como ben saben. Como xa temos repetido en innumerables ocasións en anteriores plenos, como do mes de xullo do ano 2022, nada sucede por casualidade e a situación que vivimos fai días ven a reafirmar que as políticas aplicadas dende a Xunta de Galicia non garanten a protección dos nosos montes, da enorme diversidade de flora e fauna dos espazos protegidos, nin tan sequera garanten a vida das persoas, poñendo en serio risco núcleos de poboación como sucedeu no concello de Ferreira de Pantón. Tanto a vaga de lumes do 2022 como a que sufrimos en Galiza no ano 2017 non lle serviu para aprender nada. Só lle permitiu, a nivel persoal, ao daquela voceiro do PP, José González, na Comisión sobre a Política Forestal e de Prevención de Lumes, ascender ao cargo de conselleiro de Medio Rural no anterior mandato. O discurso da Xunta de Galicia mudou nestes anos, pasando de insistir na responsabilidade dos incendiarios e terroristas ambientais a excusarse na fatalidade dos deuses debido aos modelos de desenvolvemento dos incendios forestais e das condicións climáticas que atinxen o país en período estival, seca, altas temperaturas e vento do nordés, mas sen admitir a relación causa-efecto do cambio climático na orixe dos lumes de sexta xeración. O abandono da xestión forestal
é, sen dúbida, un dos factores críticos xunto co cambio climático. Neste modelo no que non se perde a capacidade de extinción con chamas de máis de 3 metros de altura, con temperaturas inaceptables, e onde o único que se pode facer son cortalumes, queimar combustible para poñer barreiras para que cando chegue non teña nada que queimar. Esta vaga de lumes debe implicar un punto de inflexión e un cambio de rumbo. Aspectos como a mudanza climática, o despoboamento do territorio, a desertización, o abandono da actividade agraria e gandeira, un servicio de prevención e extinción de incendios precario e estacionalizado e unha actividade forestal de monocultivo de especies pirófitas que dan lugar a unha biomasa descontrolada que favorece o lume deben ser abordados con urxencia. Dende o BNG rexeitamos que o PP insista en por o monte galego ao servicio da especulación, ofrecendo a grandes multinacionais enerxéticas, pasteiras e mineiras. O Grupo Provincial do BNG comparte a grande preocupación social existente ante este modelo depredador que promove o actual goberno galego e comprométese a seguir traballando para que a posición dunha moratoria indefinida para o eucalipto se verifique. Ademais, deben desplegarse programas para a reducción progresiva de especies pirófitas e invasoras, así como a eliminación de plantas ilegais. Neste sentido, o proxecto de Altri é o exemplo máis claro e actual dese modelo forestal que alenta e busca o beneficio privado á costa do espolio da nosa nación. Lonxe dunha mínima autocrítica e humildade, a actual conselleira de Medio Rural e da Xunta de Galicia rectificou fai un par de semanas no Parlamento de Galicia que dispoñemos dos mellores servicios de extinción de Europa. Pídolles que sexan autocríticos e humildes, non como a actual conselleira. Se non somos capaces de recoñecer os erros e problemas, dificilmente podemos mellorar no futuro e evitar que estes lumes arrasen o país no futuro con as condicións climáticas extremas que son cada vez máis adversas como parecen advertirnos os expertos na materia. Muchas gracias. Señor Mejide, ten a palabra. Moitas gracias, presidente. A única realidade é que o que vivimos nestas últimas datas, e por desgracia tamén algún dos últimos anos, é un verdadeiro drama, dende todos os puntos de vista, do punto de vista medioambiental, persoal, económico, paisaxístico. Así que, en primeiro lugar, deixar claro que nós non imos entrar a polemizar con este problema, que é demasiado serio e demasiado doloroso como para intentar utilizalo como arma arroxadiza política. E o que queira facelo, pois, alá eles. O clima é máis seco, decía ahora o diputado do Bloque Nacionalista Galego, a humidade tampouco está axudando, cada vez chove menos en estas épocas, intensas vagas de calor, escaseza, como decía, de chuvias, e isto provoca que, de forma cíclica, hai algúns anos que son especialmente peligrosos, especialmente dañinos en materia de incendios. Pudémoslo ver todos estas últimas semanas, estes últimos meses, e comprobámoslo incluso algúns de primeira persona a magnitude destes lumes e o daño que fixeron dende o punto de vista patrimonial, paisaxístico e persoal. Por tanto, comezar tamén dando o noso máximo agradecemento a todos os medios de extinción que traballaron en intentar apagar estes lumes, tanto os pertencentes á Administración Autonómica, a Xunta de Galicia, como outras administracións, concellos, esta propia Diputación, que tamén colaborou con recursos e con medios, evidentemente, a todos os autónomos, empresarios, veciños, gandeiros, que se puxeron as mans a obra a intentar parar estes incendios que a veces eran prácticamente imparables, defendendo todos a nosa terra. E mandarles aquí tamén un abrazo e forza aos feridos que todavía están recuperándose destes incendios, como decía tamén o deputado do Bloque Nacionalista Galego. Pedíanos humildade e autocrítica e, evidentemente, o propio presidente Rueda dixo no Parlamento que, ao mellor, houbo cousas que se poden mellorar e, evidentemente, naide perfecto e todo é susceptible de mellora. Pero, en líneas xerais, hai que recoñecer que se fixo de forma bastante adecuada e bastante boa. Había medios, os medios eran axeitados, as proporcións de lumos facía que, por moitos medios que tuveras, había algún que era imposible de parar. Eso saben vostedes, os que os viviron en primeira persona deberían
sabelo, e tampouco se lles pode negar a Xunta de Galicia, naide pode cuestionar que estuvo dende o minuto cero ao pé do cañón. O propio presidente Rueda, dende o minuto cero, estuvo liderando esta crise, tomando decisións xunto a todos os profesionais dende o minuto cero. E todo o que lle puideron criticar ao presidente foi que iba en plena emerxencia, cun chaleco de emerxencias, e que despois de varios días dunha crise de incendios brutal como nunca viviu esta comunidade autónoma, tiña algo de barba na súa faciana. Eso é todo o que puideron criticar. Esta é a altura política de algúns. Decían medios precarios, ahora nesta intervención. Hombre, o maior dispositivo da historia desta comunidade autónoma. Duplicouse o orzamento en prevención, 3.000 profesionais en prevención, 200 bombeiros, GES, Protección Civil, 343 efectivos de brigadas, 380 motobombas, 39 bulldozer, matracios, medios aéreos, máis de 30 concretamente, e outras colaboracións de outras administracións. As cifras son históricas, nunca houbo tantos recursos. Pero hai que ir tamén a orixe. Orixe é, en ocasións, hai situacións que é certo que pola climatoloxía incontrolables, pero tamén 8 de cada 10 incendios detectouse que eran provocados. E aí entendemos que debe haber unidade para ir contra o que provoca o lume, de xeito intencionado e co único afán de facer mal. E hai outro problema de raíz, que é o abandono do rural, o despoboamento. E aí hai que traballar entre todas as administracións, é responsabilidade de todos. A Xunta de Galicia está o facendo, e está o facendo con medidas de certo éxito, como a axuda á remuda xeracional, os bancos de explotacións, intentar, como digo, poñer en valor a terra que está parada. En definitiva, o que se trata é acadar un rural no que vivir e do que se poida vivir, porque se non se pode vivir no rural, a xente evidentemente non vai estar, non se lle pode obligar a xente a estar, ten que estar porque é un sitio agradable e con todos os servicios para vivir. E o Partido Socialista viuse na obriga de improvisar unha moción que levan parando dende o ano 2022 os seus xefes en Madrid, anunciaron no ano 2022, parada leva dende aquel momento, mentres a Xunta de Galicia sí que se fixeron cousas. Decía a deputada socialista que non se traballara nada nese plan. Oiga, mire, aquí teño as medidas, das 123 medidas, o 80% xa está cumplido. Por tanto, sí que se quere paso o informe sin ningún tipo de problema. Aquí está, das 123, o 80% están xa cumplidas. De feito, a reducción de gasos de efecto invernadoiro está en 62%, 49 puntos máis que a media estatal, e moi por riba das previsións que se lle pedían, evidentemente, do Estado. Non podemos, como comprenderá o Partido Socialista, votar unha moción que efectivamente xa se está cumplindo dende anos na Xunta de Galicia, e o que non cumple é precisamente o Goberno Central. Continúo. Gracias por esta generosidade dos segundos. Gracias. Don Daniel, segundo turno. Perdón, é de primeiro de Pilar, sí. Señora Porto. Bueno, señora Meijide, di vostede que é posible mellorar. Pois claro que sí, poderían empezar mellorando con ter cumplido xa, non vir presumindo de que cumpliran o 80% das medidas, que sabe vostede perfectamente igual que a min, que non é así porque nin aproban o Pla Diga en plazo, señora Meijide. Nin o Pla Diga aproban en plazo. Anúnciano en maio deste ano, cando tiña que estar aprobado, como moi tarde, o 31 de outubro do ano pasado. Podían tamén mellorar coa aparición de Rueda, non só físicamente, que, oye, afeitarse non quere decir traballar máis ou menos, pero creo que o tempo dá para todo. O feito de ir presumindo con que ten barba non quere decir que traballe máis. Vostede tamén ten barba, eu non sei se traballa máis ou menos desde que non a ten. Tardou 12 días en reaccionar Rueda. 12 días tardou en reaccionar Rueda. E cando reaccionou, sabe o que fixo? Culpar a Pedro Sánchez. Que raro. Facer seguidismo de Feijóo. Que raro. Non asumiu ninguna responsabilidade, ninguna. Fixo unha posta en escena, deixou a barba, veu coa camisa remangada e dixo que estaba traballando. Falso, señor Ameijide. Terían tamén vostedes que mellorar nese discurso tan bonito, que lle quedan palabras, dos servizos no rural, dos que vimos de falar. Falamos moitas veces de educación e de sanidade, pero vostedes o que están facendo é desconectar o rural de Galicia porque nin lles importa, nin lles interesa. Desconectan dos servicios públicos para que as persoas teñamos que marchar del. Iso é o que fan, señora Meijide. Esa é a súa política. Pero nós non nos imos esquecer nin das víctimas, nin dos profesionais que vostedes abandonan ano tras ano, esperando a que chova e se apaguen os lumes.
Para cumplir o 20% que di vostede, que non é verdad, pero que di vostede, das medidas que lle faltan do 2018, cantos anos teñen que pasar, señora Meijide? Terán cambiado os lumes e xa serán da seguinte xeración. Hai que andar cos tempos, non por detrás, señora Meijide, porque as competencias son da Xunta de Galicia. A responsabilidade é do señor Rueda, presidente do Goberno dos galegos e galegas, señora Meijide. Esa é a realidade. E nós non nos imos esquecer desto. Non nos imos esquecer de que o 30 deste mes que mañá comeza, de outubro, ten que estar aprobado pola Diga. Estámolos agardando, señora Meijide. Un ano máis, a ver se o cumplen ou non. Pero tampouco nos vamos a esquecer de todos os veciños e veciñas que sufren e padecen a falta de planificación da Xunta de Galicia para ter un rural preparado para combater os lumes. Tampouco nos vamos a esquecer dos profesionais que contratan 3 meses no verán, máis ben nos cargan os concellos 3 meses no verán e lles dan 16 horas de formación. Señora Meijide, unha vergoña, señora Meijide. Gracias, señora Porto. E agora sí, don Daniel, seu segundo turno. Bueno, se por barba é, supoño que serei eu que máis traballa despois de Rueda. Entón, non imos entrar a valorar a barba de cada un, non? Miren, segundo os datos oficiais, Galicia conta na actualidade con máis de 600.000 propietarios forestais, dos cales a inmensa maioría non residen onde se atopa a propiedade forestal. Os montes ocupan o 65% da superficie terrestre de Galicia, con 1,3 millóns de hectáreas de bosques e plantacións forestais. En canto ás dimensións reais do desastre deste 2025, o sistema europeo Copérnicus fixo unha estimación de máis de 150.000 hectáreas queimadas no que vai de ano. E isto que di? Isto di que está claro que nos falta unha clara ordenación territorial. A superficie forestal en Galicia representa máis da metade da superficie territorial do país. Debemos apostar por modelos de xestións que incidan no mosaico tradicional e permitan a descontinuidade das masas forestais continuas, en especial, como dicía na intervención anterior, as especies pirófitas. Precisamos actividade humana no monte, con proxectos de desenvolvemento rural que procuren unha planificación que valorice e diversifique o aproveitamento do monte a través da valoración de especies autóctonas que axuden a establecer cortalumes naturais combinados coas técnicas de aproveitamento silvopastoril con gandería extensiva. E miren, vou falarlles desas cousas que tamén se poden facer dende unha entidade como esta para compensar a falta de medidas da Xunta de Galicia, desas cousas que tamén van o venres, como din vostedes, a porta pechada. Dende a área de rural da vicepresidencia puxemos en marcha no 2020 o programa O que non arde, para apoiar a xestión e mantemento das redes secundarias de faixas de xestión de biomasa e das faixas laterais das vías de titularidade municipal dentro dos terreos das comunidades de montes veciñais en Mancomún, co obxectivo de mitigar a orfandade na que sumiu a Xunta de Galicia a todos os concellos galegos coa publicación da Instrución 1/2018 na que obriga as entidades municipais a asumir as competencias de vixilancia sobre o cumprimento da Lei de Incendios no ámbito das redes das faixas secundarias de xestión de biomasa. 5 anos máis tarde, o pasado 9 de setembro, Rueda, ese señor de barba, recoñece, por fin, que o convenio a tres barbas coa Federación Galega de Municipios e Provincias, SEAGA, non está funcionando e anuncia que a Xunta de Galicia vai asumir a súa competencia de ordenar a limpeza das faixas secundarias nas parroquias priorizadas de todos os concellos galegos de menos de 10.000 habitantes. Dende a nosa área, xa denunciamos o abandono que a Xunta de Galicia relegaba aos concellos pequenos, incapaces de asumir toda a xestión das faixas secundarias cos medios e recursos dos que dispoñen. Non me vai dar tempo a continuar, só lles digo que cando resolvan todas as axudas que teñen consignadas, moitas das comunidades de montes veciñais beneficiarias só terán cinza que xustificar. Moitas gracias. Gracias, don Antonio. Segundo turno. Moitas gracias, presidente. Bueno, vexo que non lles preocupa demasiado debatir con certa seriedade este punto para seguir facendo chascarrillos coa barba ou non barba do presidente, igual que fixeron durante plena crisis dos incendios, pero evidentemente non vamos a entrar á polémica estéril do BNG, que o único que pretende na súa moción é pedir dimisións e apelar á movilización na rúa, é realmente o único que lles preocupa, a pancarta.
sexa do que sexa e poña o que poña, e aí, evidentemente, nós non vamos a entrar a debatir e, evidentemente, tampouco podemos entrar as mentiras que di a deputado do Partido Socialista que tardaron 12 días en actuar dende a Xunta. Home, a verdade é que a veces mentiras que teñen as patas tan cortas que non vale a pena nin sequera molestarse en falar delas. Miren, mentres vostedes minten, falsean, nós vamos a seguir, evidentemente, traballando. E a Xunta sigue traballando. Están tramitándose, están pagándose xa as axudas, as primeiras indemnizacións. Xa hai máis de 1,5 millón pagado a 19 vivendas, hai máis, acabase de prorrogar o prazo para tramitar, as 13 tecores e 4 negocios que se acaba xa de abonar, evidentemente, esas axudas. Xa se está tramitando na restauración dos montes, evidentemente, habilitando tanto axudas aos concellos como a través da propia Administración Autonómica. Xa se está, evidentemente, traballando en colaborar cos concellos nesas franjas de protección, que, aínda que a deputada do Partido Socialista di que non teñen competencias os concellos, si as tiñan, e algúns tiñan moitas dificultades en cumprilas, os de menos de 10.000 habitantes contarán co ofrecemento da Xunta de Galicia para afrontar a limpeza desas franjas secundarias, evidentemente, cando estaban desatendidas, e esa é a forma de traballar. Traballar mentres outros se dedican única e exclusivamente a criticar. Pero aí a Xunta vai a seguir traballando e dando exemplo, que é o que non estiveron facendo, evidentemente, dende outras administracións, nin dende os representantes políticos desta comunidade autónoma. Se o fixeron moitos alcaldes, con independencia da cor política, se o fixeron moitos concelleiros que con independencia, volvo a decir, da cor política, puxéronse como todos a unha a loitar contra estes incendios. Hai outros cargos políticos que se dedicaron única e exclusivamente a intentar, permítame ser mal falado, enmerdar a situación. Ojalá tamén fose tan sinxelo como di o deputado nacionalista que non derogar a moratoria do eucalipto, ojalá, pero que ese non é o problema. Precisamente, se colles as estadísticas, precisamente os eucaliptos son os que non xeraron este problema neste momento. Por tanto, hai que ser máis serios, hai que ir á raíz do análisis, é necesario traballar por asentar poboación no rural, é necesario traballar na prevención, é necesario traballar na organización, é necesario traballar entre todos e non contra todos, que é o que propoñen algúns grupos políticos. Por tanto, nós non vamos a entrar a polémica nin a confrontación. Outras cousas aquí nos teñen para traballar. Gracias, señora Mejide. Turno de peche, señora Porto. Moitas gracias. Señora Meijide, tomando o seu vocablo en enmerdar, os especialistas son ustedes, sempre foron o Partido Popular, aí sí que reconocemos que non podemos competir. E tomando as súas últimas palabras, esas as que se refire de traballar entre todos, eu digolle máis, e para todos, deberían de empezar a traballar agora mesmo, xa, nos lumes do ano que ven. E non o están facendo, señor Ameijide. E voulle decir por que vostedes non queren aprobar esta moción, ou polo menos por que non queren aprobar. O primeiro punto xa sabemos que non queren aprobar porque é do Goberno do Estado. O segundo, porque non queren nin a Comisión de Investigación nin cumplir os acordos do 2018, dos que llevou a relatar os que me dé tempo. Brevemente, traía 15, pero non sei se podo. Impulsar novas fórmulas para a xestión conxunta do monte, complementarias á SOFOR, non fixeron nada. As franxas de protección sin matorral nin arbolado en torno a núcleos habitados e vías de comunicación. Cargaron o petato aos concellos. Mobilidade de terras non se fixo. Ordenación integral do territorio rural. Non fixeron nada. Non promoveron a exclusión de frondosas autóctonas, nin crearon un rexistro de montes protectores. Gracias. E podería seguir, señora Meijide. Non fixeron nada. Moitas gracias, señora Porto. Don Daniel. Miren, vou rematar cunha pregunta. Consideran razoable que se deixaran sen asignar 2,5 millóns de euros de proxectos financiados con fondos europeos FEADER dentro do plan estratégico da PAC para 2027? Este orzamento estaba destinado para acometer traballos de prevención como a construción de cortalumes e a limpeza de pistas forestais. Como pode ser posible que tendo rematado o plazo para presentar ofertas por parte das empresas para a licitación o 5 de decembro do ano pasado, 2024, siga a día 30 de setembro sen resolver? Pois aí está a xestión da Xunta de Galiza. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Rematada o debate, sometemos, en primeiro lugar, o asunto número 6, que é a moción do Grupo Socialista. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 13, en contra 11.
non hai abstencións. Queda aprobada a proposta do Grupo Socialista. E agora sometemos a votación a proposta do Grupo do BNG en relación coa vaga de lumes. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 13, en contra 11, non hai abstencións. Queda tamén aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para instar a Diputación de Lugo a colaborar técnica e económicamente cos concellos da provincia na xestión do ciclo da auga. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do señor presidente, don José Tomé Roca, dos señores e señores diputados, dona María Alpiraz García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde informar favorablemente a moción presentada e elevala a pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Por el Grupo Popular tengo la palabra, creo que don Antonio. José María, tenga a palabra. Gracias, presidente. Moi bo día a todos e a todas. Hoxe o Grupo Popular trae outra proposta para que a Deputación de Lugo cumpra coas súas funcións e colabore con todos os concellos da provincia. Mais que unha proposta política, trátase dunha proposta para mellorar os servicios públicos aos veciños. O abastecemento da auga é un servicio básico para o día a día de todos os veciños, familias, actividades económicas e outros servicios. A xestión do ciclo da auga, tanto o abastecemento como o saneamento, son competencias municipais. Pero os concellos non teñen capacidade para sufragar estes servicios básicos e precisan asesoramento técnico, financiamento económico e axuda para facer fronte ás distintas necesidades do ciclo da auga, tanto na captación como abastecemento, saneamento e depuración. A Lei Reguladora de Bases de Réxime Local establece que isto lle corresponde aos concellos, pero tamén as deputacións provinciais coordinan a prestación de servizos, aseguran a prestación integral e adecuada na totalidade do territorio da provincia, dos servizos de competencia municipal, prestan os servizos públicos de carácter supramunicipal ou supracomarcal. Tamén a competencia propia da Diputación Provincial a asistencia e cooperación xurídica, económica e técnica aos municipios. A Deputación de Lugo colabora de forma puntual con algunhas actuacións nalgúns concellos, pero que pedimos unha vez máis o trato igualitario. A lei establece que as deputacións deben aprobar anualmente un plan provincial de cooperación ás obras e servizos de competencia municipal. Hai que recordar que o plan de deputación é a ferramenta de reparto de fondos provinciais máis xusta, se temos en conta a práctica habitual deste goberno de repartir convenios a dedo. En relación ao ciclo da auga, o plan de deputación non é suficiente para que os concellos poidan facer fronte aos investimentos relacionados co abastecemento ou saneamento. Actuacións que moitas veces son de carácter supramunicipal. Como xa temos defendido, é necesario un plan provincial específico para o asesoramento técnico e o apoio económico por parte da Deputación de Lugo aos concellos en relación á mellora do ciclo da auga. A pesar de que a Deputación de Lugo dispón de maior capacidade económica que os concellos, son os concellos que están a facer esforzos para dotar estes servicios aos distintos núcleos de poboación. E a Xunta de Galicia, a través de Augas de Galicia, está a colaborar cos concellos con achegas importantes, cantidades para actuacións relacionadas co ciclo da auga, e de forma igualitaria en distintos concellos da provincia, independentemente da cor política. Investimento de 4 millóns de euros no saneamento de Celeiro, en Viveiro, a construción dunha nova EDAR en Foz, cun investimento de 12 millóns de euros, estacións depuradoras de augas residuais de Burela e Portomarín, cun investimento de 8,7 e 3,3 millóns de euros, a reforma da liña de lodos da estación de tratamento de auga potable da Senra, que dá servicio a Cervo e Burela, cun investimento de 300.000 euros. Ademais, a comezos de verán, a Xunta asinaba un convenio interadministrativo cos concellos de Ribadeo e a Trabada para a execución dunha actuación de mellora do abastecemento cun investimento de 8,5 millóns de euros. Pero a Deputación de Lugo non colabora, a pesar de que a lei lle confire competencias específicas neste ámbito, de que se trata dun proxecto supramunicipal e de que a súa competencia é cooperar cos concellos. Sí que colabora a Deputación de Lugo nas melloras para reducir o risco de inundación no río Fontecova, en Viveiro, achegando o 20% do investimento total, preto d'1 millón de euros, por ter asinado un convenio entre a Xunta, a Deputación e o Concello coa anterior alcaldesa, a socialista María Loureiro. Os
concellos están a facer un esforzo económico e a Xunta está a colaborar. Tendo en conta que a lei tamén lle confire competencias ás deputacións provinciais, parece lógico que sería xusto que colaboren neste tipo de actuacións en todos os concellos da provincia. Por iso xo pedimos o apoio de todos os grupos a esta proposta, porque entendemos que todos estaremos de acordo en que a Deputación cumpra coas súas funcións e a mellorar os servicios de abastecemento de auga ou saneamento aos veciños e veciñas de toda a provincia. Concretamente, propoñemos que a Deputación de Lugo, por un lado, colabore técnica e económicamente con todos os concellos da provincia para que poidan facer fronte ás obras necesarias en materia de xestión do ciclo da auga. E, por outro, que se implique no financiamento de actuacións recollidas en convenios interadministrativos e supramunicipais, con esos mesmos obxectivos nos distintos municipios da provincia, como, por exemplo, no convenio asinado entre a Xunta de Galicia, o Concello de Ribadeo e o Concello de Trabada, entre outros pendentes. Nada máis nesta intervención. Muchas gracias, señor Fernández. Por el grupo do BNG ten a palabra don Daniel García. Bo día de novo a todos e a todas. O Grupo Provincial do Partido Popular volve a interpretar coa moción que trae hoxe a este pleno o seu papel protagonista, no que, lonxe de asumir as competencias que lle son propias ao Goberno do PP na Xunta de Galicia, lexisla para recaudar os recursos necesarios e afoga con esas competencias non asumidas ás entidades locais, como concellos e deputacións provinciais. Teñen acadada a súa mellor interpretación no papel da política social e asistencia de persoas maiores, onde, lonxe de definir unha política de asistencia sanitaria pública e de calidade dentro das súas competencias, eluden a súa responsabilidade e delegan nos concellos e deputacións a xestión dos centros de maiores e, posteriormente, exercen de críticos para valorar o traballo que debería ter asumido a propia Xunta de Galicia. Na película do ciclo da auga, todos coñecemos o argumento e, por desgracia, non ten un final feliz. Coa tramitación da Lei 1/2022 para a mellora da xestión integral do ciclo da auga, introducen un novo marco normativo que carga fiscalmente con máis impostos para compensar a nefasta xestión que levan realizando a través da entidade pública empresarial Augas de Galicia, e, lonxe de promover a explotación conxunta dos sistemas de abastecemento de auga e saneamento como un sistema de xestión que aproveita sinerxias e economías de escala, como recolle o capítulo 2, empregan de xeito caciquil a institución para repartir arbitrariamente entre os seus concellos afíns uns fondos públicos que deberían chegar a todos os concellos con necesidades prioritarias e urxentes. Lonxe de recoñecer este feito, aínda o empregan como arma arroxadiza e como ferramenta de coacción, tal e como pudemos comprobar recentemente co pacto do PP co exalcalde socialista de Sarria a través das prebendas políticas e fume vendido á cidadanía en lugar de lexislar para todo o pobo. E nós queremos que en política non todo vale, e o tempo porá a cada un no seu sitio. Eu digo que dispoñan dos cartos da Xunta de Galicia para estes temas prioritarios e non para comprar partidos independentes que xa levan uns cantos. Pero miren, a actual lei do ciclo integral da auga permítelle a Augas de Galicia poder prestar servizos e xestionar as infraestructuras vinculadas ao ciclo integral da auga co fin de colaborar cos concellos que voluntariamente o soliciten por ter dificultades para leválas a cabo eles mesmos, e desenvolvendo para estes casos o sistema de financiamento para a xestión do ciclo integral da auga con captación maioritariamente de fondos europeos. Esta lei supón un atraco no prezo da auga para concellos, comunidades de auga, pequenas empresas e usuarios domésticas. O obxectivo desta nova legislación que a Xunta de Galicia quiso sacar adiante pola porta de atrás sen ter en conta as entidades locais non é mellorar o proceso de xestión da auga, senón recadar máis, incrementando as taxas que temos que pagar por un ben básico. No canto de planificar melloras en colaboración cos concellos e entidades titulares das redes de abastecemento, limítase a introducir un incremento no canon para sancionar a quen presta e recibe o servicio. E que veñan dando clases de xestión de orzamentos e de reparto xusto aquí, colgándose medallas de reparto equitativo, cando o PP sigue sen instaurar un sistema de plan único na Deputación de Ourense que levan gobernando históricamente, é cando menos sonroxante. Como exemplo ilustrativo, en a asignación de orzamentos a dedo para convenios cos concellos, podemos facer memoria e viaxar ao pasado, xusto fai agora 10 anos.
Por aquel entón, a actual presidenta do PP da provincia de Lugo aprobaba en Xunta de Goberno do 6 de outubro de 2015 un total de 29 convenios interadministrativos por importe de 2.942.000 euros. Dos casi 3 millóns de euros transferidos, prácticamente 2.600.000 eran para concellos do Partido Popular. Iso é o plan único para o Partido Popular. Único e exclusivo para eles. Único e exclusivo para o Partido Popular. Iso é o plan único da señora Candia e do Partido Popular. E esa é a xustiza e equilibrio territorial que promulga o PP ao fronte das institucións nas que goberna. É o mesmo modus operandi que o PP emprega na Xunta de Galicia. Como exemplo, non temos máis que consultar a hemeroteca deste mesmo ano, cando a comenzos de marzo, a conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, visitou o Concello de Castro de Rei para reunirse co seu alcalde aquí presente para trasladarlle o proxecto deseñado para solucionar os problemas recurrentes de arsénico e turbidez da auga na depuradora de augas residuais de Quintela, que abastece a boa parte de Castro de Rei. Ribadeo, Castro de Rei, a ver que lle sonan, gobernos do Partido Popular. Levamos moitos anos de nula xestión do sistema de depuración por parte da Xunta e dunha distribución partidista dos investimentos que só chegan aos concellos gobernados polo Partido Popular. Don Daniel, gracias. Ben, polo Grupo Socialista ten a palabra a don Pablo Rivera. O Partido Popular adoita ser moi esclavo das súas palabras ao longo do pleno. Faime moita gracia cando fala de equidade, sobre todo cando o señor Balado utilizou a palabra equidade para representar a xusticia, non? Que decía que era unha muller cos ollos vendados e con dúas balanzas, que non nos fallaba a balanza. Bueno, pois non é moi a caída porque a vostedes fallanlle precisamente o máis importante que a muller, sobre todo mirando para esa bancada. E falan de equidade para falar de reequilibrio territorial, acórdanse agora dos servizos públicos e din que, claro, non me extraña que se acorden, como a festa ya paga a Diputación, ou xa o que piden aquí, calquera non se acorda, non? E a Xunta, digo eu, que paga, non? Falan dunha xestión eficaz da auga, falan de colaboración, pero que legislaron foron vostedes no ano 2022. Esa lei non a fixo Pedro Sánchez, fixeron'a vostedes. Aprobárona vostedes, ca maioría absoluta, e cas alegacións e os recursos presentados por os distintos grupos políticos no Parlamento de Galicia. Así que agora temos isto. Eu sei que esta moción, pois de cara á galería e de cara á Xunta gobernada polo Partido Popular está moi ben, de cara aos seus alcaldes de maravilla, porque o que se recauda nos concellos onde goberna o Partido Socialista ou o Bloque Nacionalista Galego polo canon da auga repercute nos concellos do Partido Popular. Polo tanto, que quere que lle diga? Esta moción, despois lle aclarei algunha cuestión, é un atraco a súa lei do ciclo da auga. Sei que vostedes non teñen problemas, son alcaldes do Partido Popular e o que recaudamos os demais o ingresan vostedes, pero pos que non ingresamos unha parte do que recaudamos é un problema. Recaudan 50 millóns en impostos, con 3 novos impostos que implementou esa lei do ciclo da auga do ano 2022 da Xunta de Galicia, e o resultado é que se produce unha suba dun 61% nos recibos da auga. Isto é, para min, un sablazo fiscal, non un sabelazo. Un sabelazo foi o que fixeron vostedes en Sarria, xunto co alcalde. Este é un sablazo fiscal. E non o digo eu, o din os recibos que reciben nas súas casas os veciños, non? Hai redes, o 40% da problemática prodúcese da auga, pérdese nas fugas, as redes de abastecemento levan moitísimos anos sen arreglarse, porque a Xunta de Galicia nin está nin se lle espera. Recauda 50 millóns de euros en augas de Galicia e repercute 18 millóns de euros no rural, especialmente nos concellos gobernados polo Partido Popular. Pois que quere que lle diga, señor Fernández? A min esta moción pareceme de perogrullo, desas cousas que fan vostedes, que lle din desde Santiago, oye, hai que mover isto porque agora non temos cartos, temos un lío, e fala vostede que os concellos non teñen cartos. Vostedes non é que os concellos non lles den autonomía, é que, aparte de dicirlles onde teñen que facer a obra, teñen que pagar os 2 tercios desa obra. Esa é
a maravilloso desenvolvemento legislativo da Xunta de Galicia. É dicir, non só teño que pagar 2/3, senón que me di a Xunta onde teño que meter os cartos. Eso para empezar. E despois, a mí, o que me parece sangrante, e de verdade eu lo digo ca máxima das humildades, que todo o grupo provincial do Partido Popular, co que é e demais, sea tan pouco riguroso na presentación das súas mocións, sea tan pouco riguroso nas afirmacións que fai, e fora tan pouco riguroso a hora de legislar. Porque fan vostedes mención á Lei de Bases do ano 85, donde, efectivamente, a Xunta de Galicia pode delegarlle competencias á Deputación de Lugo, como estas, de ciclo da auga, residuos e todo, pareceme moi ben. Pero, claro, hai cousas que, como sempre, non din. Ou non din, ou estou preocupado porque non saben de que van. Porque despois, no 2013, hai unha lei aprobada por señor Montoro, que se poño que lles sonará, que é a Lei de Racionalización e Sostenibilidade da Administración, que actualiza a Lei de Bases, que no seu artigo 27.6 precisamente di que sempre que alguén delegue unha competencia como esta, que efectivamente podemos ter nós, ten que ir acompañada do financiamento correspondente, porque senón será nula, sin dita aportación. Polo tanto, eu comprolle isto, pero de mo cartiño, porque se quere que lle paga a festa sin cumplir normativamente co que vostedes, ademais, aprobaron, que aprobou unha lei do Partido Popular, non foi o Partido Socialista, cando estrangulaban todo eso. Entón, pois, se non é capaz de facelo, nós isto non lle vamos a aceptar baixo ningún momento. Muchas gracias, señor Rivera. Señor Fernández, segundo turno. Muchas gracias, presidente. Bueno, en primeiro lugar, a emenda de sustitución, pois non vamos a aceptala, porque, bueno, todos son demandas a Xunta de Galicia e daría para outra moción, pero aquí estamos falando das competencias da Deputación de Lugo. Señor Daniel García, fala vostede de reparto a dedo da Xunta, etc. No que vai de ano, a Deputación de Lugo firmou 30 convenios para o PSOE, 7 para o BNG e 3 para independentes. Ese é o reparto xusto que din vostedes. Repito, o que reclamamos é que a Deputación atenda ás súas competencias. A Xunta de Galicia tamén está colaborando con importantes investimentos. De feito, ten en marcha actuacións na provincia por importe 36 millóns de euros. Está traballando na licitación de novos proxectos en obras hidráulicas por importe de 22 millóns de euros. Ten previsto mobilizar outros 20 millóns de euros en obras de abastecemento e saneamento para as que se están redactando os proxectos. Son en torno a 78 millóns de euros aos que sumar outras axudas de Augas de Galicia aos concellos de 3,3 millóns de euros nos últimos 5 anos. Non estamos aquí para falar da Xunta de Galicia, como fan sempre. Estamos para debatir sobre a prestación de servizos aos veciños e colaborar cos concellos. Iso é o que os lucenses agardamos da Deputación, é o apoio aos concellos para a mellora dos nosos servizos, e non debates continuos de reproches a outras administracións. Ademais, falando do canon da auga, está previsto en toda a legislación sectorial sobre a auga polo impacto do seu consumo no medio, non só en Galicia, incluso na nosa comunidade a tarifa é das máis baixas do Estado. Gostaríame saber se alcaldes que están hoxe aquí tamén, como a de Foz ou a alcaldesa de Burela, lles parece mal que a Xunta invista 12 e 9 millóns de euros respectivamente na mellora do abastecemento e saneamento nos seus concellos. A Deputación de Lugo non está a preocuparse destes servizos nin está a liderar a captación de fondos europeos en relación ao ciclo da auga como fixeron outras deputacións. A Deputación de Ourense liderou o segundo mellor proxecto presentado ao PERTE da auga e ao mellor de Galicia para axudar a 79 concellos da provincia. Ademais, puxo preto de 6 millóns de euros de fondos propios para beneficiar a 81 municipios e 2 consorcios de augas. A Deputación de Lugo non se presentou nin a primeira nin a segunda convocatoria dos PERTE da auga, nin liderou ningún plan específico con esta función. Outro exemplo, a Deputación de Coruña participa na sinatura de convenios coa Xunta de Galicia e os concellos da provincia. Así, achega o 40% de investimento para a mellora do sistema de abastecemento de auga do municipio de Ares, que supón máis de 1,7 millóns de euros. Agardamos que o BNG apoie esta proposta constructiva, do contrario, estaría desobedecendo a señora Pontón. Tamén aproveito para dicirles que a proposta líder nacionalista era dirixir 100 millóns de euros anuais. Como xa dixen antes, a Xunta prevé dirixir este ano actuacións hidráulicas de 144 millóns de euros, un 44% máis do que propoñía o BNG. En Ribadeo reclaman que a Deputación colabore no financiamento do convenio para a mellora do abastecemento. No municipio de Trabada, non.
espero que aquí se poñan de acordo e voten a favor desta moción. Muchas gracias, don José María. Señor García. Benvido aos plenos da Diputación, señor José María, agora que lle deixan falar. Tempo tivo de aprender os nomes e os apelidos dos compañeros, que leva xa 2 anos. Eu non son Daniel Castro, ese é o meu compañeiro do BNG de Ribadeo, eu son Daniel García. Moitas grazas pola corrección. Mire, agardamos, como decía na anterior intervención, que finalmente o Concello de Castro de Rei, que agora está presente o seu alcalde, que antes citei naquela non estaba, que algún día solucione esa problemática coas instalacións e as melloras necesarias para acadalo por parte da Consellería da Xunta de Galicia. Pero exigimos o mesmo trato para poder consensuar coas administracións locais os criterios dos plans de intervención de investimentos en obras hidráulicas para o período 2001-2030, nomeadamente no que ten que ver coa elaboración do Plan Hidrolóxico Galicia Costa e cos proxectos a financiar con fondos europeos e reclamar do Estado a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico de Galicia. Mira, vou expoñer un exemplo do traballo do PP da Xunta de Galicia en concellos que, como dice vostede, non son afíns. Poñerles un exemplo do Concello de Barreiros, onde o Consello de Administración da empresa estatal Aquaes, adscrita ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, aprobou a semana pasada os pregos e a licitación do contrato de servicio de asistencia técnica para a elaboración do estudo de alternativas, os estudos ambientais e a redacción do proxecto construtivo do sistema de saneamento e depuración de augas residuais para o Concello. O obxectivo deste proxecto é definir o alcance e as condicións técnicas e organizativas que deben rexer os traballos para a preparación do proxecto de construción da nova planta de tratamento de augas residuais de San Miguel de Reinante e a súa na conversión das plantas de tratamento das augas residuais de Santiago de Reinante e Sarxende en estacións de bombeo e augas residuais. Dígollo porque está vostede cerca, en Trabada, pode pasarse a ver como está a situación ali e os anos de abandono que nos levan feito a Xunta de Galicia e o seu non recurrente a aportar ni sequera €1 para esta depuradora. Un proxecto que dígolle que se estima que terá un investimento de 8 millóns de euros. 8 millóns de euros para un concello de apenas 4 millóns de orzamento, 4,5, 5. Unhas obras en colaboración, como decía, convenio Aquaes co Concello de Barreiros e que a Xunta de Galicia négase a apoiar. Pero, en cambio, nas campañas electorais anteriores prometían que de gobernar o Partido Popular en Barreiros a depuradora sería unha realidade. Se iso é, como din vostedes... Gracias, don Daniel. Moitas gracias. Gracias, moi ben. Segundo turno, señor Rivera. Aproveito para felicitar ao señor Fernández, que está de cumpleanos, creo, se non me equivoco, e reprender ao Partido Popular por facerlle este regalo envenenado. Porque esta moción, señor Fernández, ten que coincidir comigo que é moi acaída a emenda de sustitución que nos lle planteamos. Como non vamos falar da Xunta se vostedes son os que falan da Xunta, de que delega competencia para que a Deputación execute cousas que non pode facer a Xunta ou que non quere facer a Xunta? A ver, vostedes, isto se traduce no seguinte. Sei que vostedes non nos sinten tan propio porque vostedes o que xeneran impostos o reciben con intereses, pero os que non temos esa fortuna, a pesar de pagar impostos igual co resto dos veciños dos concellos que vostedes representan, pois sentímonos roubados, literalmente. O Concello de Lugo, e aquí hai varios representantes do Concello de Lugo, creo que leva aportada Augas de Galicia 12,5 millóns de euros sin que reinvestira ni un só céntimo. Monforte, creo que 4. Pois non sei onde van todos esos impostos que se xeneran que van para Augas de Galicia. Ao final é normal que nos sentamos roubados, estafados, é un auténtico atraco esa moción que vostedes propoñen, porque onde vai o resto? Onde vai o resto? Recaudan 50, poñen
18, onde vai o resto? E é moi acaído que nós lles estamos planteando, que lle planteou o propio presidente da Diputación, o presidente Rueda, na súa reunión. Parecelles algo desorbitado que, cando mínimo 50% do que recaudemos nos nosos concellos revirta nos nosos concellos, ou que se cree un fondo de solidaridade entre un 25 ou un 30% para que se destine a apoiar aqueles concellos máis pequenos e que temos máis dificultades. Bueno, pois iso é o reequilibrio territorial. Fala que da Diputación non se apoia, que somos que desenvolvemos oscurantismo e todas esas cousas. Home, pois, non sei, eu creo que hai un plan de Diputación que é bastante transparente, non é certo o que di vostede. Todos os concellos poden desempeñar e tirar dese plan de Diputación. Ojalá o tuvera a Xunta así, ojalá repartir entre os concellos da provincia 21,5 millóns de euros. E parece que cando fai referencia aos concellos onde Augas de Galicia aporta, que só aporta a Xunta de Galicia. Hai concellos onde hai que aportar máis de medio millón de euros. Gratis non sale, xa yo digo. Ademais, hai que facer o que di Augas de Galicia, non o que queren os concellos, probablemente. E reitérome, e con isto remato, non vamos a aceptar esta moción porque tonto sí, como di o seu amigo Balseiro, pero apartamos dos coches. Pode que a Xunta me obligue a desempeñar unha competencia? Sí, pero páguema e financiama. Non teño problema. A mí se me dan os cartos, eu xestiono eu en 3 telediarios, que non se preocupa a Xunta de Galicia. Ahora, non vou incumprir unha lei. Gracias, señor Rivera. E turno de peche, señor Fernández. Gracias, presidente. Bueno, neste minuto non vou entrar en referencias persoais, señores García e Pablo Rivera. Céntrome nesta proposta que é o que máis me importa. A nosa proposta é clara, construtiva, pensando en dar servizo aos veciños e veciñas de todos os concellos da provincia. Pedimos que a Diputación faga o mesmo que están facendo outras diputacións e o que está facendo a Xunta. Apoiar aos concellos porque non dispoñen de capacidade económica e afrontar importantes investimentos supón un importante problema para as arcas municipais. Creemos que todos deberíamos apoiar esta proposta. Do contrario, PSOE e BNG terán que explicar aos lucenses que se negan a colaborar na mellora de servizos básicos como o ciclo da auga, abastecemento, saneamento e a depuración, a pesar de que é o que lle corresponde a esta entidade. Moitas gracias. Moitas gracias, don José María. Pois sometemos a votación esta proposta do Grupo Popular. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 11, votos en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 9, que tamén é unha moción do Grupo Provincial Popular para impedir a desconexión de Galicia a través dun plan integral de investimentos e mellora da mobilidade nacional e internacional en Galicia. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do señor presidente don José Tomé Roca, dos señores e señores diputados, dona María del Pilar García Porto, don Francisco Cafoto Caserio e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde informar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra o señor Amejide. Moitas gracias, presidente. Vamos a poñernos en situación. Luns 22 de setembro, Oural, foron a inauguración dun investimento importante, non quero criticalo, que é a construción dese túnel, evidentemente, a posta en marcha dese túnel, que é unha mellora importante para o ferrocarril en Lugo. E ali estaba unha comitiva de membros do Partido Socialista visitando esta obra. Dentro desa comitiva, evidentemente, o cargo que tiña máis relevancia nese momento pola obra que se estaba visitando era o señor Pedro Blanco, delegado do Goberno en Galicia, que fixo as seguintes declaracións. Eu vou a coller o periódico local, o provincial, o Diario El Progreso, neste caso, para ler sin equivocarme. Este túnel supón un avance para a mellora do ferrocarril en Lugo que contará cunha conexión coa alta velocidade a través de Ourense. Eu non sei
o que pasou nese momento. Supoño que enfervorecidos comezarían todos a aplaudir, non sei, supoño que a aclamar o seu líder, mentres lles decía que a alta velocidade non iba a vir á provincia de Lugo e que estaban inaugurando unha infraestructura que garantizaba que non iba a chegar a alta velocidade a Lugo, porque xa lles decía claramente que a conexión coa alta velocidade era a través de Ourense. Mexan por nós e dicen que es chove, pero vos, imagino que esa comitiva estaba ali aplaudindo cas orellas. Imagino que estaban ali aplaudindo coas orellas. Non sei nin as veces que os dixemos neste salón de plenos que Lugo nin ten nin vai a ter alta velocidade cos plans do Partido Socialista. E isto é unha evidencia. O señor presidente da Diputación, o señor Tomé, chamoume mentiroso por facer esa afirmación, que hoxe volvo a manter aquí e agora. Non sei que lle vai a decir o delegado do Goberno, porque claramente dixo que a forma de conectarse coa alta velocidade era Ourense, que en Lugo non hai alta velocidade. Por tanto, señor presidente, ou minto o delegado do Goberno, ou minte vostede, ou minto eu, ou alguén minte, pero a realidade é que o delegado do Goberno e eu coincidimos na versión. O que queda un pouco descolocado é vostede. O Gallá tuviera que recoñecer que a alta velocidade vai a chegar a Lugo, pero por desgracia creo que non me equivoco e estaría encantado de equivocarme. Pero co seu goberno, co goberno de Sánchez, non vai a chegar, porque desconectaron a Lugo, porque fixeron unha moción de censura precisamente na que en 15 días tiraron por terra un investimento programado de 1.600 millóns de euros. E agora hai, efectivamente, unha inversión millonaria de 600 millóns de euros. Efectivamente hai, para electrificar unha vía mantendo un trazado e unhas pendientes moi similares ás do século XIX. E o propio delegado do Goberno o recoñece. A alta velocidade non vai a vir a Lugo, está en Ourense. E se quere escoller a alta velocidade, que ir a Ourense. E dice o delegado do Goberno, que non o digo eu, que non o dice naide do Partido Popular. E para iso vai haber unha conexión, efectivamente, electrificada, efectivamente, na que se están invertindo 600 millóns de euros, efectivamente, pero que o tren vai a ir de media a 75 km por hora. E tampouco digo eu, senón que di o clúster da función logística de Galicia. Non o invento eu. Dio as obras que teñen aprobadas e están en execución, que cando se terminen, o tren vai a ir de media, Non digo que na Puebla, pois o mellor vaya a máis de 150 km por hora, pero de media vai a ir a 75 km por hora. Por tanto, o AVE nin está, nin se lle espera en Lugo por culpa, evidentemente, daquela moción de censura que retiraron a construción das variantes necesarias para a alta velocidade na nosa provincia. Ben, esa é a realidade que non digo eu, repito, que o di o delegado de Goberno. E isto está paralizando ou están illando a nosa provincia o Partido Socialista gobernando o Estado e tamén ten unha corresponsabilidade evidente o Bloque Nacionalista Galego como membros de apoio constante a ese goberno en Madrid, que consiguen máis cousas para Cataluña e País Vasco que para a provincia de Lugo, eso témolo todos claro, pero traigan algo para Lugo tamén, condicionen algúns dos seus votos para Lugo, porque en Lugo seguimos illados, sin alta velocidade, sin frecuencias de ferrocarril. O señor Fernández iba a ir a solucionar todo ali nunha reunión a Renfe que non trouxo ni unha mísera frecuencia. En Lugo, calquera veciño da provincia que queira coller un tren na nosa capital, se quere ir a Madrid, por exemplo, a facer unha xestión, non é capaz de chegar antes das 2 do mediodía e ten que vir a media tarde. É dicir, é imposible ir e vir no día se queres facer algún tipo de xestión, traballo ou reunión nesa cidade. Illados. Porque o que nós non temos teñeno todas as outras provincias do arredor, todas as outras capitales do arredor, as de Asturias, as de Castilla e León e o resto de capitais de Galicia. Pero a nos condenounos o goberno de Pedro Sánchez. Dirán que temos unha estación de primeiro nivel, pero é certo que se está construindo, pero sin trenes e frecuencias, que, por certo, poderían estar chegando xa porque os trenes, evidentemente, comezarán a pasar en algún momento. Haberá que ir programando esas novas frecuencias e anunciándoas. Pero ustedes en Oural seguían aplaudindo cas orellas que nos dixeran, e nos certificaran que a alta velocidade aquí non vai a ir. E que se queremos collela, hai que ir a Ourense. E a Ourense vaise ou ben por un tren que vai a 75 km por hora, por unha nacional que está feita a un Cristo ou por unha autovía que está nun caixón. Teñen que escoller calquera desas tres vías. Moitas gracias, señora Mejide. Polo Grupo do Partido Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Vamos a poñernos en contexto, como diría o señora Mejide. Nesa comitiva tamén había membros do Partido Popular, o recente fichaxe estrela do Partido Popular, o alcalde de Sarria, estaba o señor Héctor Corujo.
Bueno, que quere que lle diga, señora Mejide? Empeza co mismo. Eu estaba lendo, collín a moción para relela, a ver que tiña que ver co que vostede estaba dicindo. E claro, non sei se equivocaría, porque fala de Pontevedra, fala de Vigo, fala do aeroporto de Santiago, fala de todo. Iso é bastante de seguir. Como sempre, non concreta nada, empeza a mentir. E claro, gustaríame saber si había túnel do Oural ou había estación intermodal cando estaba gobernando o Partido Popular. Se vostede puido presumir de facerse algunha foto ali diante, agora, por lo menos as obras avanzan e van a bo ritmo. Pero antes non. E vostede voulle pedir un favor, porque creo que cando presenta estas cousas non as acaba de entender. Sei que supoño que lle darán rédito político. Creo que non, porque a xente ve resultados. Non ve as fotos do Partido Popular diante dunha estación. Vamos a comprar unha máquina do tempo e vamos a facer unha viaxe. Como a vostede lle gusta tanto viaxar, e ademais se acaba de autoenmendar. Porque se eu collo unha máquina do tempo e me vou á época do señor Mariano Rajoy, tampouco hai tanto, antes do 18, e da señora Ana Pastor, e tamén, por que non decilo, do señor Barreiro. Porque o señor Barreiro vai librando de todos os chaparrón, pero que o señor Barreiro leva sendo senador desde o ano 2008. Foi portavoz do Grupo Provincial no Senado desde o ano 2008. Estuvo durante o goberno de Rajoy, durante o goberno de Mariano Rajoy. E o señor Barreiro fala de desconexión, Bueno, pois desde o 11, dá igual. No 11 gobernaba tamén o Partido Popular, señor Balado, dá igual. Sérveme o mesmo exemplo, dá igual. É que teñen dúdas hasta no Partido Popular do tempo que leva Barreiro, porque debe levar máis anos que o señor Iravedra, casi. Aí andan, dá igual. Que máis dá? O tema é que o señor Barreiro, que tamén estaba daquela, nin o AVE, nin a intermodal, nin a electrificación, nin o túnel do Oural. Había un tuneliño por donde pasaba, ainda está ao lado. Está o principal, está ese. Vostedes quedáronse nese túnel se quedaron vostedes. E claro, eu entendo que a súa estrategia, claro, isto non sale nos periódicos, saldrá un titular, a Meijide defiende la desconexión en la provincia de Lugo, xa, pero é que iso non é verdad, sabeo como a min, e acaba de recoñecelo, que se fixeron os investimentos reais son a partir do ano 18, porque nos atopamos cunha provincia totalmente non desconectada, abandonada, porque sabe como a min que sin túnel do Oural, sin electrificación da liña, como van chegar os trenes por o aire? E venme ahora aquí pedindo velocidade, alta velocidade, que non sei que... Non, non. A ver, cando se produce un lapso temporal no que alguén non fai nada, os que vimos detrás temos moito que facer. Temos que facer recuperar o tempo perdido. Isto sempre yo digo, pero é que é así, é algo evidente. A parte de recuperar o tempo perdido, facer o que vostedes non fixeron. Isto tradúcese na inversión máis alta da historia desta provincia en infraestructuras. E vostede mesmo a recoñeceu. Dende o 19-23 van investidos máis de 1.143 millóns de euros, triplicando os 334 que había investido Mariano Rajoy. De verdade que empezo a pensar que hai cousas que non entenden, porque o problema non é que Lugo este desconectado, que non o está, o problema é que vostedes están desconectados da realidade. Falan de ferrocarril, pero que o que esquecen é que foi un goberno do Partido Popular o que paralizou o AVE, resolveu contratos, deixou caducar a declaración de impacto ambiental, e non é mentira o que lles estou dicindo. Vostedes non digo a súa verdade, pero eu tampouco digo nin unha súa mentira do que estou dicindo. Entón, falan de estradas, e cando se fixo o viaducto que cadeu da 6? Pois sendo gobernando vostedes. Falan de moitas cousas, pero ao final Lugo dá má sensación que non é unha prioridade. Está claro, vostedes utilizan a estrategia de tapar, entre eles o señor Barreiro, a señora Elena Candia, van ali, fan a foto, andan de Raba de Monforte, de Monforte a Guitiriz, pasean, dietas ainda deben cobrar, eso é verdad. Agora, resultados, claro, cando non foron capaces de facer nada durante un período de 8 anos de goberno de Mariano Rajoy, pois, desde logo, fronte a todo este investimento do goberno de Pedro Sánchez, non teñen nada que facer. E falo dunha frase de Castelao que dice: me manteño, sodes os inimigos do povo porque non queredes máis que o voso proveito. A provincia de Lugo davos igual, só queredes e pensades no Partido Popular. Nada máis. Gracias, señor Rivera. Don Efrén.
Grazas, señor presidente. Ben, señora Meijide, é curiosa a súa exposición da moción, porque prácticamente non falou de nada do texto da moción, de algunha pinceladiña, pero mire, claro, benvidos a reclamar un ferrocarril para a provincia de Lugo e para Galiza decente, pero, claro, a realidade... O BNG ten sido moi crítico con todos os gobernos de Madrid, gobernarse o Partido Socialista ou gobernarse o Partido Popular, pero a realidade é que a nosa provincia, cando peor lle foi, é cando gobernaba o Partido Popular. Tiñamos unha ministra galega, Ana Pastor, a da curva de Angrois, que o que fixo é para alta velocidade de Galiza, e que os tramos foran de vía única. Esa é a concesión de alta velocidade que tiña o Partido Popular cando gobernaba para o noso país. E agora veñen aquí poñendo o traxe de defensores das conexións para a nosa provincia. Claro, despois tamén resulta curioso. Veñen aquí a Deputación a reclamar ferrocarril, pero mire, no Parlamento dos Deputados non hai ningunha iniciativa do Grupo Popular, ni unha sola, na que vostedes reclamaran algunha medida que fora inversión no ferrocarril para Galiza, ni unha sola. E máis, neste mes de setembro levaron ao Senado unha iniciativa falando do ferrocarril no Estado español na que non siquiera se nomeaba Galiza. Eso é a realidade. Aquí en Lugo vístense de que queren defender o noso país, pero despois, ali onde teñen poder e representación, olvídanse. Porque aquí gran parte do que se pide nesta moción, oiga, pois é un acordo que acaba de conseguir o BNG, unha iniciativa que se aprobou neste mes de setembro no Parlamento, negociación cos distintos grupos e co grupo de goberno, que é o Partido Socialista, diferentes medidas para implementar melloras no ferrocarril, que vai desde a implantación de servicios de cercanías, que o Partido Popular nunca falou de servicios de cercanías no noso país. Leva o BNG anos e anos reclamando eso. Agora que hai uns acordos, vostedes acórdanse das cercanías. Tamén incluímos nese acordo a finalización das obras de AVE e máis liñas e máis horarios de tren. Eso está aí no noso acordo. Néstor Rego acaba de dicir o ministro que hai que apurar con esos acordos para que se cumplan. Pero claro, vostedes na moción dicen que creen, que supoñen que nas cercanías que non se tivo en conta a provincia de Lugo. Home, do que dixe o ministro, fala dun bloque de cercanías que se chaman interior e aí o lóxico é que sea a provincia de Lugo a que creen que se refiere, porque tamén nese bloque, no norte da provincia, que non é interior, falamos da liña de ancho métrico de Ribadeo-Ferrol. Esos son acordos que defendeu o BNG e que vostedes, ali donde se deciden que en Madrid, non utilizan nunca os seus diputados e diputadas para reclamar nada, nin para Lugo, nin para a provincia. E cando peor lle vai o tren é cando goberna o Partido Popular. Porque, que creen? Que é un ano normal e asumible que no 2025 estemos electrificando a vía Ourense-Coruña? Cantos anos hai que os trenes están electrificados? E vostedes, cando gobernaron, non fixeron nada, cero. Cero fixo o Partido Popular. Por eso o traxe que se queren poñer agora quedalles moi grande. Igual, claro, falan de retrasos nas carreteras, falan na moción, que vostede non falou. É certo, e a falla de mantenimento, estamos de acordo, pero, home, a folla de servicio do Partido Popular é, en 20 anos, 11 kilómetros de autovía entre Nadela e Monforte. Con ese nivel de execución que ten o Goberno Popular, pois non chegaremos nunca en autovía a Compostela, por exemplo. Claro, é que vostedes son uns cínicos. Non é que non estemos de acordo en moitas das cousas que dicen nesta moción, é que son uns cínicos e apropianse de reivindicacións que vostedes nunca fixeron. Por que en Madrid non reclaman melloras para Galiza? Non lles deixan. Non hai ningunha iniciativa do Partido Popular, nin no Senado, nin no Congreso dos Diputados reclamando melloras de tren para Galiza. E cando son uns cínicos e xa lle digo, non é que estemos en contra do corpo desta moción, pero que sea o Partido Popular que veña a dicir estas cousas cando o único que fixo foi torpedear os intereses desta provincia cando ten goberno e cando non o ten
alá donde se decide non defenden a provincia de Lugo. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno do señor Meijide. Moitas gracias, presidente. Efrén, se foses capaz de discernir entre a verdade e a mentira, ganarías moitísima credibilidade. Pero moitísima. Porque decir que o Partido Popular non presentou ningunha moción, ningunha iniciativa no Congreso e no Senado para o sector ferroviario nos últimos anos, é unha mentira de tales proporcións que o que fai, o que provoca é que non tes ningún tipo de crédito. Porque, evidentemente, ignoras por completo a verdade e a mentira. É que é unha cousa, de verdade, é unha cousa tremenda. Porque non tes, é que xa non tes nin a concepción de o que é verdade nin o que é mentira. Dache exactamente igual. Exactamente igual. Por lo menos o señor Rivera é un pouco máis serio, a verdade, que dá gusto debatir con alguén que, evidentemente, a veces escenifica un pouco demais. Eu tamén o fago, pero por lo menos é máis serio. Pero por lo menos é máis serio. Pero, de verdade, o teu é unha cousa, pero fora de toda lógica. Evidentemente, teñen a razón. Décadas de abandono. Dos últimos 22 anos dos gobernos do Estado neste país, saben cantos gobernou o Partido Socialista? Saben cantos dos últimos 22? 16. E culpan de todo os 6 anos que gobernou Rajoy. Os outros 16 anos vostedes estaban, non sei, a por setas ou a por Rolex, non o sei. Algún de vostedes, o mellor a por Rolex tamén. Pero, evidentemente, hoxe aquí, pregúntolles, a alta velocidade vai a chegar a Lugo? E eu dígolles rotundamente non. E pídolles que hoxe afirmen con rotundidade que sí e cando. Porque con estas vías non vai a vir a alta velocidade. E o propio delegado de Goberno o recoñeceu en Oural o outro día. O propio delegado de Goberno. É que non o decimos nós, é que o dice o seu Goberno. Pero, dito isto, evidentemente se están facendo investimentos nestes últimos anos, por suposto, naido nega. Pero o problema é o agravio comparativo que se está xerando. Mentres a unhas cidades está chegando a alta velocidade, a nós non nos chega. E isto estános lastrando en materia de competitividade, desde para os estudiantes hasta para as empresas e os autónomos, pero tamén para o turismo e para calquera persona no seu día a día. E vostedes aplauden. E isto é o que lles botamos en cara. E pedímoslle que teñan o valor e a responsabilidade de exixir en Madrid estes investimentos. Fixeron outro día os seus compañeiros no Concello de Lugo. Agardo que o señor alcalde de Lugo hoxe teña a mesma valentía e vote o mismo que votou onte no Salón de Plenos de Lugo, porque era a mesma moción. Agardo que teña a valentía, por non decir outra cousa, onte decíame bemoles a min, creo que na súa intervención. Pois hoxe teña os mesmos bemoles que tiña onte de votar a favor desta iniciativa. Ou vai cambiar o voto da calle San Marcos á Plaza Maior. Esa é a valentía que ten vostede no seu partido, señor Fernández. Así non van a vir nin a alta velocidade, nin as frecuencias, nin nada para a nosa cidade. E a vostedes, compañeros do Partido Socialista, pídolles que teñan esa valentía. Alta velocidade, autovías, FEBE na Mariña, mantenimento de estradas e tamén, evidentemente, preocuparse polo sistema aeroportuario, que tamén nos afecta na nosa provincia. Gracias. Pues gracias, señora Meijide. Señor Rivera, como lles gusta debatir xuntos, ten a palabra. Sí, burra. Puxeme colorado, señora Meijide. Vaya declaración de amor, pero tranquilo que a mí non me pasa como en Sarria. Pode estar tranquilo que eu non me vendo por unha chequera. Pero bueno, agradecese o piropo. Eu creo que foi excesivamente duro co señor Efrén, que xa terá o turno de palabra para defenderse, pero creo que non o acabou de entender, porque foi moi claro no que dixo. El refírese claramente a que vostedes teñen unha doble vara de medir, que cando vostedes cando gobernan, pasan olímpicamente de presentar ninguna iniciativa no Parlamento galego, no Parlamento de España, e cando están na oposición nos bombardean. E iso non pode ser así, porque eu teño a sensación, outro día, digo, cando vos vi, non sei se foi en Rábade ou, bueno, nunha estación, dá igual. Parecía que acababan de chegar un platillo volante, que acababa de chegar uns ovnis, uns extraterrestres ali, e digo, pero esta xente é a primeira vez que veo o planeta Terra, porque, home, teñen un pasado, e non digo vostede, pero digo moita da xente que estaba ali, que estuvo gobernando nos gobernos de Mariano Rajoy. Xa sei que Rajoy a veces era difícil seguilo, pero eles, co señor Barreiro, que coincidiu con Ana Pastor, co señor Rajoy, veña aquí falando de desconexión, pero si deixaron, repítollo, caducar os estudios de impacto ambiental, tuveron que resolver os contratos da intermodal. Son cousas evidentes e obvias que se poden demostrar. Eu o que critico
fortemente do Partido Popular é que parece que naceron onte, de que son novos nestos, que crearon un partido novo como cando se refundou a Alianza Popular. Refundase a Alianza Popular, aparece o Partido Popular e agora nadie viene aquí e aparecen del aire. Non, home, non. Eu creo que as cousas son de outra maneira. E, afortunadamente, agora o que temos por diante é unha inversión histórica na provincia de Lugo que hai que acelerar, sí, pero, bueno, surden imprevistos a veces, pero está o túnel do Ural, estáse rematando a intermodal, que só o que vai permitir a alta velocidade veña aquí. E por moito que digan, por moito que tarten de tapar, por moito que vayan ir ás estacións, pois teñen un pasado, e o pasado sempre volve. E o pasado, pois, desgraciadamente, do seu compromiso cas infraestructuras ferroviarias e por estradas ca provincia de Lugo, pois, señora Meijide, por o menos xa dende a época de Aznar. Eu recórdolle que o señor Feijóo decía que iba, se non traía o AVE o goberno socialista, que o traía el. Que dixo no 2009 que iba a vertebrar interiormente o sistema ferroviario de Galicia. Hai declaracións do propio señor Feijóo. Entón, que me está contando? Pero se estamos invertindo máis de 2.000 millóns de euros en todas as infraestructuras, pero se o aeroporto de Santiago ampliou un ministro socialista, que indo criticaban vostedes, que máis quere? Se todo importante esta provincia feixo o Partido Socialista, hasta o Ponte Blanco, home. Hasta o Ponte Blanco. Moitas gracias, señor Rivera. Don Efrén, a ver se mellora un pouco o amor ese. Ben, señora Meijide, impórtame ben pouco que lle guste debatir conmigo ou non, moi pouco. O que sí que, bueno, calificativo de mentiroso, eu supoño que como vostede ten fama de mentiroso e de poñerse tal, pois pensa aplicarlle aos demais, porque mire, a realidade é esta. Os deputados e deputadas do Partido Popular en Madrid e os senadores e senadoras olvídanse de Galiza, históricamente, sempre. Sempre. De feito, nin siquiera tendo un portavoz da oposición do Partido Popular galego se acorda de Galiza, habendo sido presidente da Xunta de Galiza. Esa é a realidade. Puxenlle un exemplo. Parte dos acordos que trae aquí nesta moción son copiados dun acordo dunha proposta do Bloque Nacionalista Galego no Congreso dos Diputados que con a negociación conseguiu o apoio de todas as formacións e, máis importante, o apoio do partido do goberno, que se traduce ademais eses acordos en inversións. Esa é a realidade. Vostedes acaban de levar en setembro falando do ferrocarril no Senado e non citan ni unha sola palabra do ferrocarril xa non en Lugo, senón en todo o noso país. E iso é unha verdade obxectiva. Eu xa sei que non lles gusta, pero se vostedes mesmos nas súas declaracións se refiren a Néstor Rego como representante de Galiza no Parlamento, que dicen, a ver que fai Néstor para reclamar non sei que, cando vostedes teñen moitísimos máis deputados que non. Se vostedes mesmos asumen que cando chegan a Madrid olvídanse dos intereses galegos. Esa é a realidade do Partido Popular e vostede pode parecerlle que é unha mentira, pero a realidade está en datos obxectivos. Está en datos obxectivos. E despois, claro, é unha moción que, querendo falar de todo, non falan de nada en concreto. Non falan de nada en concreto, non teñen nada de autocrítica con a Xunta de Galiza, cero, porque xa lle decía, claro que hai retrasos con a conexión, por exemplo, por carretera con Compostela, e nos levámola demandando moito tempo, pero o ritmo de execución da Xunta de Galicia, xa lle digo, en 20 anos, 11 kilómetros de autovía entre Nadela e Monforte, home, tampouco é un ritmo para presumir, porque supoño que dentro de 40 anos, se siguen gobernando vostedes, o mellor temos unha autovía a Nadela a Monforte. Non dá, siquiera, aos 40 anos. Claro, esa é a realidade. E despois un montón de inconcreciones sin reclamar, por exemplo, nos aeroportos, porque non falan de que hai que cambiar o modelo centralista por un modelo no que se teñan en conta os aeroportos galegos, porque non só é un problema de tasas, non só é un problema de tasas. E claro, a vostede ponse nervioso, dice que mentimos, porque é un traxe que lles queda pequeno, porque non teño unha folla de servicio para presumir do que fixeron nin no goberno nin na oposición para traer comunicacións decentes e deste século á provincia. Gracias. Moitas gracias, don Efrén. Señor Meijide, turno de peche.
Moitas gracias, presidente. Bueno, anuncios, compromisos varios do BNG, o que espero é a primeira execución do que vostedes anuncian, que acordan e pactan co señor Sánchez, porque todavía non vin nin a primeira. Pregúnteles aquí hoxe, cando vai a vir a alta velocidade, si é que vai a vir, porque eu teño certeza, e por onde vai a vir, porque por esas vías xa lles digo que técnicamente non, porque é imposible. Cercanías, para cando? Anunciaron unha rede de cercanías e saben cal é a única provincia que quedou fora? A única cidade que quedou fora? Lugo. CEBE, alta velocidade, autovía Lugo-Santiago, conexión Lugo-Santiago tamén por ferrocarril. Estes son os investimentos que necesitamos. A A54, a 56, a 74, a 72, a 76, as que están deixando nos caixós. Isto é o que lles pedimos. E de 6 anos poderán responsabilizar a Rajoy. Dos outros 18, díganme quen son os responsables. E o único que lle pedimos hoxe aquí é ter o mismo que os demais, porque se non temos o mismo que os demais, quedámonos detrás. E Lugo non se pode quedar detrás. E a outra cousa que lle pedimos é que teñan, como decía onte o señor Fernández, bemoles de protestar e pedir onde hai que pedir. E o señor Fernández, que usou esa expresión contra min onte, pídolle que teña eso e a valentía de votar o mismo en San Marcos que na Praza Maior. E esa expresión é súa. Esa retoume onte a min con esa expresión. Hoxe emprego eu para vostede. Vai a ter a valentía de facer o mismo. Moitas gracias, señora Mejide. É vostede hábil, pero fixe unha conta un pouco tramposa. Porque non fala vostede desde 1995, fai 20 anos, ou mellor dito 30 anos, e mire quen gobernou. Eu creo que hai un empate a 15. 8 o señor Aznar, 7 o señor Rajoy. PSOE, 7. Bueno, igual, usted calcule do 11 a 18 a ver cantos van. De 11 a 18 a ver cantos van. Porque ele entrou no 11 e sale no 18 na moción de censura. Así que 8 e 7, 15. Contando polos dedos, sale así. E contando polos dedos a Zapatero e a Pedro Sánchez, salen outros 15. Por lo tanto, non me faga eses números tramposos. Estamos empatados a anos de goberno desde o ano 95, desde fai 30 anos. Por lo tanto, iso tamén é conveniente que os ciudadanos sepan ese dato. E agora compare o que fixeron vostedes en comunicacións e me compare co que fixeron os socialistas. Claro que se usted vai pola, como dice na moción, de carácter nacional e internacional, entonces Lugo creo que vai ter que reclamar a independencia. Ou polo menos unha autonomía, porque somos máis grandes que Cantabria, que a Rioja, casi como Asturias, casi máis que Navarra, podemos ter unha autonomía na provincia de Lugo. Bueno, dito eso, con carácter de broma, por supuesto, pero os anos non son broma, os anos son verdad. Sometemos a votación a iniciativa do Grupo Popular. Votos a favor. Perdón, un segundiño, perdón. Usted non dixo que aceptaba a emenda. Non a presentaron? Pero acepta ou non? Non acepta, por tanto, sometemos a votación nos términos que está presentada. Votos emitidos 24, votos a favor 11, en contra 10, 3 abstencións. Queda aprobada a proposta do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 10, que é unha dación de conta dos informes dos meses de abril, maio e xuño de 2025 relativos ao cumprimento de prazos do Real Decreto 635/2014 da Diputación de Lugo e o Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do servicio contra incendios e salvamento. Punto número 11, dación de conta do informe do segundo trimestre de 2025 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Punto número 12, dación de conta do informe de avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera do 30 de xuño de 2025 e previsións a 31 de diciembre de 2025.
Punto número 13, dación de conta de información económica da Diputación de Lugo a 30 de xuño de 2025. Punto 14, dación de conta do informe de control financiero da conta 413 do exercicio 24 en cumprimento da disposición adicional terceira da Lei Orgánica 9/2013 de 20 de decembro de control da débeda comercial no sector público incluída no Plan Anual de Control Financiero do exercicio 2024. Punto número 15, dación de conta do informe anual 2024 sobre o cumprimento en materia de morosidade. Punto 16, dación de conta do Plan de Acción 2025. Punto 17, dación de conta dos acordos da Xunta de Goberno relativos á modificación, sustitucións de investimentos incluídos no Plan de Diputación de Cooperación cos Concellos 2024-2025 polos Concellos de Bóveda e Negueira de Muñiz. Punto 18, dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante os meses de xullo e agosto de 2025. Punto 19, comunicacións de presidencia que non hai. E punto número 20, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Hai dous rogos e dúas preguntas que non sei que nos van a formular. Os rogos, pois moi ben, ten a palabra para formular os rogos. Bos días, gracias, señor presidente. Bueno, repetimos un rogo xa feito aquí en novembro do ano 2024 sen que se teña tomado ningunha medida para solucionar un problema nunha zona na que se teñen producido varios accidentes que é na parroquia de Galdo en Viveiro. Un dos veciños levan moito tempo reclamando medidas para garantir a seguridade dos peóns na estrada provincial Lugo P6602 que non dispón de beirarrúas, beiravías nin zonas para peóns e por onde circulan vehículos a unha velocidade excesiva. A vista do exposto, solicitamos que, atendendo ás peticións dos veciños e veciñas, se adopten as medidas necesarias para a garantía da seguridade viaria na Lugo P6602, o seu paso pola parroquia de Galdo en Viveiro, habilitando zonas seguras para o paso de peóns, coa instalación de elementos reductores de velocidade e reforzando a sinalización para mellorar a seguridade. Moitas gracias. Moitas gracias. Podo formular xa o segundo rogo? Sí, señor, o segundo. Nada, moitas gracias, presidente. O rogo non o fai o señor Demetrio? Non, o segundo rogo vou formulario. Mire, moi brevemente, porque un tema bastante sinxelo de entender, detectamos evidentemente unha problemática nos últimos meses, especialmente saltou a raíz de os problemas que teñen coa conexión eléctrica en Rivas de Sil, o municipio enteiro, non só puntualmente a residencia, pero sí que detectamos que as residencias da Diputación non contan con equipos de apoio de xeradores eléctricos, por así decirlo, para abastecerlos de enerxía eléctrica cando hai un apagón ou algún problema. De feito, hai decretos que tamén acreditan que se contratou en momentos puntuais de equipos deste tipo para dar cobertura á falta ou á escaseza de enerxía eléctrica. Pedimos algo moi simple, que se teñan uns xeradores de emergencia nestes centros da Deputación, que se contraten, que se compren equipos de emergencia para estas residencias, pois para os momentos que poida haber un apagón eléctrico como que sufrimos a nivel nacional ou calquera puntual nun municipio, para dar cobertura aos respiradores que poida haber das persoas maiores, os ascensores e demais, para a mínima suministro eléctrico que se necesita para o día a día e para garantir a seguridade. Moitas gracias. Bueno, os rogos non se contestan, pero sí, quero facer un comentario, señor Demetrio. Creo, ademais, que hai unha solicitude que se mandaron aquí por parte dos veciños e que xa foi contestada por o Servicio de Vías e Obras. Creo recordar, non estou agora moi seguro, pero creo que foi contestada. Se non lle chegou, estará a chegar. E a mí non me contan, como vostedes me contan, non me contan o Servicio de Vías e Obras, do que me teño que fiar eu. Outra cousa é que os veciños podan querer outras cousas, esa é outra historia, non? Pero a mí non me contaron eso. E, ademais, se o Concello de Viveiro está moi interesado en elo, nós non temos ningún problema en, se o pide, cederlla e que faga el xa o que considere unha vez que asuma a titularidade. Igual que fixemos con algún outro concello, entre eles Palos de Rei
ou outros concellos por aí que temos cedido algunha vía máis. E en relación co que dice o señor Ameixide, bueno, creo que, se non me equivoco, está aquí o diputado, que leva benestar, pois en algún xa os hai, e vostede debe oír ecos, algún eco por aí debe oír, pero en todo caso non se preocupe. Sería bon tamén que isto mismo, que é bon para as residencias, fora tamén para os colexios, por exemplo. Digo eu, porque tamén os pequenos estén cobertos con estas cousas. Bien, as preguntas dice que as fai usted, formula usted, por moi ben. Quere que comecemos con algún en particular ou dalle igual? Como? Quere que comecemos con algún en particular ou dalle igual hora? No, como usted queira, Perfecto, pois comezamos logo, se lle parece ben, continuando cos centros de atención a maiores. Houve unha problemática que todos coñecemos, que a empresa que estaba executando tanto o CAM de Pontenova como de Guitiriz, pois rescindiuse o contrato, evidentemente, de forma xustificada por parte da Diputación, evidentemente, e isto ahora o que nos fai preguntar ou cuestionarnos en que data se conta que estén rematadas, porque evidentemente isto vai a supoñer un atraso importante á hora da execución da obra, o ter que comezar un novo proceso de licitación e demais. Por eso a pregunta é moi concreta, en que data contan ou pensan ou entenden que van a estar terminadas as obras de ambas centros de atención a maiores. Gracias. Vai dar resposta ao diputado da área, señor Rivera. Pois tan pronto como se sea posible, pero seguramente moito antes de que a Xunta remate algunha residencia en algún destes concellos, a pesar de ser ela quen ten as competencias. Gracias. Quer repreguntar? Bueno, a verdade é que agradecería un pouco máis de seriedade na resposta e saber se xa iniciaron os trámites para esa nova readxudicación e cando estarán iniciados eses trámites para a súa posterior finalización da obra. Gracias, señor Rivera. Seguro que xa sabe tanto como a min, o sei que non fai falta que lle responda, pero volvo a dicir, probablemente se acaben antes que as que financia o Goberno do Estado, ainda que se lles encha a boca dicir que o financia a Xunta de Galicia, que son ese de Río Torto e de Abadín, que están pagadas polo Goberno de Pedro Sánchez, ainda que non o diga. Gracias. Segunda pregunta, señor Mejide. Sí, efectivamente. Ahora vamos a falar tamén de outra contratación da Diputación, concretamente a que afecta ao Pazo dos Deportes en Lugo, onde xogan, como ben sabe, o Breogán e o Ensino, onde entrenan tamén a diario o Breogán e o Ensino. Está xa cometendo por parte da Diputación unhas obras importantes, que é a sustitución da cuberta por os problemas que había de filtracións e demais, e a tal momento o nivel de execución é bastante baixo. Tiña que estar terminada en agosto esa obra, deronse algunha prórroga, xa superou as prórrogas tamén. Non me atrevo a decir o porcentaxe, pero en torno á mitade da obra está todavía pendiente de execución, polo que puiden observar na visita que fixen ao Pazo a pasada semana. Por tanto, saber, evidentemente, cando prevén que estén rematados estes traballos de cuberta, a instalación de videomarcador, que estaba comprometido tamén dentro dese paquete de melloras para o Pazo dos Deportes, e tamén, por suposto, se xa fixeron o traballo que se comprometeu nese mismo escenario de estudar a posibilidade de ampliación do Pazo dos Deportes, que comprometeron a facer un estudio que, como ben sabe, ademais, se comprometeron as outras administracións implicadas, Xunta, Concello e Diputación, evidentemente, en estudiar a posibilidade de ampliar, pero claro, o primeiro estudio corresponde á Diputación. Gracias, señor Mejide. Dará resposta ao vicepresidente, señor Castro. Ben, señora Meixide, eu iballe contestar dunha forma despois de oír o señor Balado sobre os retrasos nas obras, non sei se cambiar a resposta. Bueno, xa en serio. Bueno, primeiro teño unha manía moi fea que se queren ir ver algo e pedir permiso, e podía haber acompañado un técnico desta casa, e así non diría mentiras ou parvadas, porque decir que está no 50% de execución ou é unha mentira ou é que vostede é ignorante. E podía haber solucionado pedindo permiso, que é o normal. É o normal cando se vai a unha instalación. Por lo tanto, podía haber solucionado aí. Mire, se unha documentación, o día 10 de outubro, teñen que ter presentadas as certificacións de obra. En canto o videomarcador está na fase final da súa licitación, en canto haxa unha adxudicación e haxa unha empresa concreta, diremos uns prazos de instalación, pero que hai recollido nos pregos e
unha vez este executado uns traballos de un mes, máis ou menos, e en canto a estudio houve varias técnicos e consultoras que non o quixeron facer, ahora está adiantado, o que sí xa lle adianto que no que coinciden todos os técnicos e que para aumentar o aforo do Pazo dos Deportes hai que facer unha obra de gran calado que non sería compatible con a práctica deportiva durante... Pero, bueno, isto é algo que nos adiantan, estará plasmado nese estudio por un técnico. Gracias, señor Castro. Señora Mejide. Simplemente, para dentro da miña ignorancia, palpable e evidente para o señor Castro, evidentemente, vamos, eu estuve no Pazo dos Deportes e, se non me equivoco, o centro do campo está no centro do estadio. Creo, se non me equivoco. Pois se usted se pon no centro do campo, a parte da dereita está íntegramente cambiada a coberta e a parte da esquerda está sin cambiar. Por tanto, xa lle dixen, non sei se o 52%, o 47% ou o 54%. Pero a mitad do tellado está cambiado e a outra mitad está sin cambiar. Oiga, eu sou ingeniero, pero para iso non me fai falta ningún tipo de estudios. Mais ou menos será o 50%. E se vostede fose ali a ver as obras e estivese facendo o seguimento que tivo que facer durante os últimos meses, seguramente tamén o puido comprobar. Pero, oiga, desde a miña ignorancia lle digo que creo que a mitad do campo, se miras para a dereita está cambiado, e se miras para a esquerda non está cambiado. Por certo, o videomarcador tampouco estaba. Non é por cortarlle, pero é que repreguntar é unha cousa pequena, non é espallarse, non? Bueno, señor Castro, se quer responder. Sí, moi breve. Eu chamei ignorante porque é o que lle digo. Si pregunta e vai acompañado dun técnico, eu non dudo da súa visión, pero a cuberta que non se está cambiando, ademais, xa é a falta de criterio. Estáse dando unha película de poliurea, a cuberta está executada. Eso é a súa visión, pero a mellor a dos técnicos é outra. E eu, home, pois o mellor me... Pero vamos a ver, señora Meijide, que me quere dicir? Que vostede, desde a pista, mirou para arriba e viu o nivel de execución dunha cuberta que se fai no exterior. Señora Meijide, por favor. Eso é o que me está vostede dicindo. Eso é o que me está vostede dicindo. É o que lle digo que unha persona normal que quere facer o seu traballo pide visitar unha instalación e alguén competente, un técnico, non un político, púdolle facer unha visita guiada de en que estado están as obras. De feito, este fin de semana o partido xogouse con total normalidade. Esa é a realidade. O resto, pois se quere vostede ir mirar, pois siga indo aos sitios e mira unha cuberta desde abaixo en vez de desde arriba. Eso xa é o rigor que queira ter cada político. Moi ben, pois moitas gracias, porque leva máis tempo as preguntas que as mocións. Así que, non habendo máis asuntos, levantamos a sesión. Moitas gracias.